Dende Hotel Augusta Spa Resort de Sanxenxo, para a Asociación Galega de Televisións Locais, co patrocinio de Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax, ofrecémoslles Verán Verán. Saúdos Galicia desde Sanxenxo no nome das 7 televisións locais e supracomarcais que facemos posible este Verán Verán 2013 neste cuarto programa. Somos a Radio Televisión de Ferrol, Santiago Televisión, Tele20 Chantada, DTV, Televigo, Telemiño e a 7 Canal Rías Baixas, o que nos ocupamos de producir e, xunto con estas televisións que lles acabo de nomear, aunar esforzos para traerlles as reportaxes sobre as actividades máis entretidas e divertidas, as últimas festas desta última semana. Falaremos tamén con Toñito de Poi, que presenta o último traballo da banda de Poi e presentará aquí en directo. A máis, falaremos cun dos humoristas máis coñecidos de toda Galicia, que a alcaldesa dun dos concellos máis turísticos da nosa comunidade e tamén cunha das conselleiras que máis peso está a ter no goberno galego. Todo isto no Verán Verán 2013 que agora comeza. Salgámoslle nós e fano tamén os artistas que protagonizaron esta pasada semana a festa do Viño Albariño de Cambados. Bueno, pues os mando un beso muy muy fuerte para todos nuestros telespectadores de Verán Verán. Que lo paséis muy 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 bien. Para todos los que están viendo Verán Verán, os mando un besazo, soy Chenoa y os quiero mucho y que tengáis pues eso, muy buena energía y buen verano. Besito. Muchísimas gracias una vez más por estar conmigo aquí en Galicia, tierra que amo, que adoro, y dice mi mujer, te verán, pero no te catalán. Adiós. Estes eran Chenoa, David Civera e Karina, que protagonizaron esta gala musical do Albariño, que comezamos hoxe a nosa ringreira de reportaxes. Vemos como estaban os ánimos neste comezo do Albariño pasado por auga. Verán Verán, un año más y esta noche especial, aunque un poco pasada por agua, y tenemos a una invitada excepcional. O sea, es parte de la historia de la música española desde hace un montón de años. Estamos con, bueno, no necesita presentación, es Karina. Karina, ¿cuántos años llevas ya en esto de la farándula? Pues yo ya creo que he perdido la cuenta, pero bueno, por calculando... Cinco. Con un cero, como 50 ya décadas, sí, llevo muchos años. Toda la vida. Cuéntanos un poco, porque esto es lo que la gente no conoce, ¿no? Las esperas antes de la actuación. ¿Tienes algún ritual para la voz, alguna cosa que nos puedas contar, algún secretillo? No, la verdad es que no tengo, debería de hacer algunos ejercicios y tal, pero no, normalmente ya los hago antes en el hotel, pues tratar de tararear alguna cosa, pero no tengo ninguna cosa especial. Y dime, ¿qué es lo más especial para ti, no, que llevas años visitando nuestra tierra? ¿Qué es lo que más te atrae o que nos diferencia a lo mejor, ¿no?, el público gallego del público de otras partes de España, si tú notas algo? Pues el público gallego es un público muy exigente, aunque parezca que no. Entonces es un público que si ve que tú te entregas, lo tienes ganado. Pero si ve que el que está en el escenario está como... ¿Para cumplir? Sí, para cumplir, o coqueteando, como así, como quiero y no quiero trabajar y quiero el aplauso fácil y tal, entonces no. Es un público exigente y yo creo que eso es bueno para el artista, porque el artista creo yo que no debe de bajar la guardia nunca. Siempre tiene que estar al 100%. Hay días que a lo mejor, bueno, pues no, por motivos que sean, no se está al 100%, pero por lo menos la intención que sea de estar al 100%. Y supongo que ese será uno de los secretos de una vida artística tan longeva, ¿no? El entregarse. Yo creo que, bueno, puede ser parte de eso. Yo pienso que una persona que se dedica a cualquier, yo qué sé, pues trabajo, afición, vocación, llámalo como quiera, lo tiene que hacer con cariño y entregándose día a día. Si no, mal lo tenemos.
Es decir, si un artista no tiene vocación de artista, pues entonces que lo deje. Claro. Si un médico no tiene vocación de médico, que lo deje. Y así sucesivamente. Esto tiene que ser vocacional y poner el alma en ello todos los días y en todos los sitios, sean más grandes, más pequeños, siempre. Aquí está y en ella tan feliz, con sus flechas de amor para ti. Quizás también para mí, sí, también para mí. Esas flechas van contigo donde quiera que tú vas. Están entre tu pelo y en tu forma de mirar. Son las flechas que se clavan una vez y otra vez más. Esas flechas van contigo donde quiera que tú vas. Bueno, otra de las invitadas de esta noche aquí en Cambados es, no tengo que presentarla tampoco porque son todos archiconocidos, mega famosos. Ella es Chenoa. Chenoa, cuéntanos un poquito, no es la primera vez que estás aquí, ya has estado muchas veces en Galicia. Gracias a ¿Qué Dios. es lo que más, si tienes que elegir una cualidad que tenga el público gallego? Yo sé que en Andalucía vas y te preguntan lo mismo y tal, pero sé sincera, dinos, ¿qué tiene el público gallego que echas de menos en otros sitios o que nos hace un pelín especiales? Pues yo creo que son muy fieles. Son muy fieles, vienen siempre. Aparte Como público, sí. Como público, sí, se portan muy bien conmigo y repiten y piden que vuelvas. Entonces eso para el artista es maravilloso, ¿no? El tener esa fidelidad durante ya muchísimos años, 11 años ya, pues para mí es un regalazo, es un lujo, la verdad. Estamos aquí ahora en el camerino, aquí la gente que está detrás es la banda, la banda, los musicazos. Como dijo alguien, la opinión de músico nunca cuenta, alguien que sabía mucho. Cuéntanos también una cosa, ¿hay algún ritual, alguna cosa que tengas tú antes de salir, alguna manía que dicen que los artistas sois muy maniáticos para ciertas cosas, algo a nivel de voz, algo que tú nos puedas dar pues un pequeño atisbo de qué hace Chenoa momentos antes de salir? ¿Echas a todos fuera? ¿Prendes fuego a, no sé, algo así? Bueno, No, eso no. cuéntanos. Pero lo de estar callada sí. Sí, estoy callada, estoy como a lo mío, ordenando repertorio, concentrándome un poco. Sí, no me gusta que me hablen mucho, pero no por ti, ¿eh? No, buen porque rollo, yo ya buen rollo, buen me rollo. me callo. No, pero sí que acojonado. si tú me has preguntado, pues yo te contesto eso. Sí, sobre todo estar tranquila antes de salir siempre. Bien, pues nosotros ya no molestamos más a Chenoa, simple, porque igual nos canea aquí, No, la no, banda... no, buen rollo, buen rollo. Vámonos, vámonos, arriba. Tengo razones para entenderte, tengo tan buena suerte, tengo historias para comprender que todo te irá bien, todo irá bien. Mira las manos conmigo. Na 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 na. Y ahora es el turno de David Civera. Hemos tenido a Karina, hemos tenido a Chenoa y ya la guinda, David Civera, que es un tío simpático. Soy la guinda yo. Es la guinda, es la guinda. ¿Y el pastel quién se lo ha comido? Bueno, eso lo cuento después. Tampoco vamos aquí delante de la gente. a No, contar luego nuestras hablamos, luego historias. hablamos tú y yo. Bueno, cuéntame una cosa. Bueno, tú has estado infinidad de veces en Galicia. Sí. ¿Qué es lo que tiene de especial, lo que tú compararías con otros sitios? No comparar, ¿no? Pero digamos, eso que tenemos los gallegos en el sentido de ser público, quizás. Yo siempre lo digo, las tradiciones, la familiaridad, la cercanía, la entrega, el cariño, es un sitio donde yo vendría encantadísimo a vivir. Lo que pasa es que mi mujer es de Sol, entonces lo tengo un poco complicado. Pero a mí el gallego en sí me parece una persona muy entrañable. Valoráis mucho vuestras cosas, defendéis vuestras fiestas, vuestros productos propios. Y siempre tenéis la sonrisa en la cara, siempre tenéis una cama para alguien o un plato de comida para alguien. Eso se valora mucho cuando estás en la calle todo el día de gira. Y supongo que tienes razón, tienes razón. Nos estamos preguntando a los artistas que hay por aquí si tienen algún tipo de ritual, algún tipo de truco antes de salir al escenario. Hay unos que se ponen a cianokis, habría ovejas o no sé qué, el otro tal. No te veo haciendo eso, ¿no? Pero... Yo suelo intentar calentar la voz. Si alguna vez estoy un poquito peor, que hoy no es el caso, pues hago gárgaras con miel, con limón, pero cosas muy naturales y sobre todo dormir. Yo duermo mucho antes de venir a actuar. No vengo en ayunas, nunca como nada, para estar bien. Y antes, bueno, estar con mis compañeros que son parte de la familia, animados y nada, decir, venga, 1, 2, 3, para arriba y ya está. Lo que sí veo es que la gente te quiere mucho, porque bueno, aparte de que es un tío cercano, acaban de entrar 2 chicos que te acaban de colmar de regalos. Bueno, parece ser un jeque o algo así, ¿no? O sea, tengo los hijos muy pequeñitos y me ha regalado una gorrita y un babero. Y mi 1/10 de lotería para Navidad, el tío. Como te toca a ti. ¿Qué te parece? A mí no me toque ya. ¿Qué te parece? Y dile que la quiero, que siempre fui sincero. Dile que me estoy volviendo loco por una tontería. Dile que navego entre el amor y el miedo. Dile que me
me está matando esta melancolía. Xusto antes desta gala musical houbo a elección das raíñas do Albariño desta edición número 61. As rapazas luciron diante de todo o seu pobo de Cambados, pero eu penso que o que as puxo máis nerviosas foi, sen dúbida, a entrevista, as preguntas que lle fixo o noso compañeiro Antón Cruces. Amigos de Verán Verán, estamos en la gala del Albariño, un año más, un tiempo espléndido en la calle, por eso nos hemos tenido que meter aquí para no morir ahogados. Y estamos con la presentadora de este año de la gala de las reinas de Cambados, que se llama Laura Portas, una presentadora jovencísima y súper eficiente. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Estás nerviosa? No, estoy acostumbrada. Bien, ¿te sabes los nombres de Sí, todas estas claro, chicas? sí. ¿Seguro? Sí, Si te las muevo de sitio, ¿qué pasa? No, yo me lo sé igual. Vale, pues vamos a ver. ¿Cómo se llama esta chica que tenemos aquí? La primera se llama María. María, Candidata infantil. candidata infantil. ¿Qué es lo que más te gusta de participar en una gala como esta? Pásalo ben. Miriam, cuéntanos un poco, ¿cuántos años tienes, Miriam? 18. ¿Y qué es lo que esperas de una gala como esta? Pues ganar, espero. Ganar. Aquí hay que ser competitivo. Y el que no gane no entra en casa, ¿de acuerdo? Vale. ¿Tú cómo te llamas? Andrea. Bueno, Andrea, ¿y cómo ves la competencia aquí? Porque quiero ganar, tal. Poder peleas, aceptamos bien la derrota, cuéntame. Acepto bien la derrota, pero sé que voy a ganar yo, así que... Buen ambiente, aquí hay buen ambiente entre las competidoras. Vale, ¿y? Carla. Carla, Hola. ¿tú también quieres ganar a toda costa o te da igual un puesto número A mí 18? me da igual. Con tal de pasarlo bien, conocer personas nuevas. Este es el espíritu, este es el espíritu que hay que tener, claro que sí, es que eso es lo bonito, ¿a que sí? Ganar, ganar, aquí la gente se le va. ¿Y tú cómo te llamas? ¿Cómo? Él. ¿Y a ti que también quieres ganar o con participar te llega o vienes aquí porque te han obligado tus padres? Cuéntame. Di la verdad, sé sincera. Bueno, se le ha comido la lengua al gato, te toca. Bueno, Soraya, ¿qué vas a decir de Soraya cuando la presentes, por ejemplo? Bueno, pues Soraya tiene 23 años y está trabajando ya en el Hospital Dos Anés. Y una de las cosas que más le gusta hacer entre sus aficiones, cantar y la buena música, me lo dijo antes a mí. ¿A que sí? ¿Es correcto? Sí, ¿Bien informada? ¿Está bien informada? Sí, sí. ¿Y qué te gusta cantar? ¿Qué te gusta escuchar? Pues casi de todo. Pop, más que nada, pero casi de todo. Bueno, Aroa, ¿y tú eres candidata infantil también? ¿Cómo ves esto? ¿Competencia fuerte? ¿Cómo lo ves? Otra que se le come la lengua al gato. ¿Quieres ganar? ¿Quieres participar? ¿Quieres llevarte un buen recuerdo? ¿Quieres la paz en el mundo? Participar. ¿Y la paz en el mundo? ¿O no la quieres? ¿Una mala persona? Sí, venga. Bien, correcto. Tú eres como MacGyver, ¿no? Pero se hace la flauta travesera, vinos, o sea, es totalmente polifacética. Sí, ¿Crees que eso te puede ayudar a ganar este concurso? pienso que sí. Y si no lo ganas, ¿qué pasa? Porque aquí te está mirando mal. Ah, no pasa nada. No pasa nada. Amigas, ¿no? Tomar Sí. unos vinos y ya está, ¿no? Ya está. Y por último, ¿a quién tenemos aquí? Ailén es la más pequeñita de todas. ¿Ah, es la más pequeña? Sí. ¿Y qué? Pues los pequeños son más matones, ¿sabes que sí? ¿Sí o no? Dime, ¿y qué esperas de este concurso? ¿Has hecho amigas? Sí, ¿Sí? ¿Te has llevado bien con ellas? sí. ¿O lo dices porque hay una cámara delante? No, ¿De verdad, no? de verdad. Bueno, pues suerte. Y por último, Paula, cuéntanos, Paula, Pues que... Paula tiene 21 años y viene acompañada de su marido a la gala. Y entre sus aficiones lo que más le gusta es cocinar, también ir a andar en bicicleta y salir con los amigos. ¿Es correcto o metió la pata? Es correcto. Bien, ¿y tú también tienes esa ansia carnívora por ganar y destrozar a tus candidatas? ¿O puede ser una cosa bonita de... Cuéntame. A mí me da igual si gano mejor, pero que lo bonito es participar. ¿Y la que gana tiene que hacer algo especial? ¿Alguna, como Miss España que le dicen No, la capital que de gane Yugoslavia? espera Una semana de mucho trabajo. O sea que no es un cachondeo esto. La que No, gane no es tiene que ninguna broma, currar. Tiene que cumplir con las responsabilidades. Bueno, pues espero que sea así. Ahora, por favor, nos mandéis un saludo así con la mano todas, así. Y aquí despedimos, suerte, que gane el mejor, y el que no gane, pues tiene que fastidiarse. ¿Vale? Venga, chao. Raíña infantil Ailén Araújo Valiente, unha neniña de 7 anos, raíña maior, albariña maior, Andrea Fernández Toledano.
pero onde realmente se viviu o puro ambiente da festa do Albariño de Cambados foi no Paseo da Calzada. Nesta edición, nas casetas, nos están ali dispostos, vendéronse unhas 90.000 botellas. Ben se notou. ¡Viva el Albariño! Yo soy de aquí. ¿Eres de aquí? Sí. ¿Tú estás acostumbrado a ver esto desde que eres un niño? Desde que soy un niño, exacto. Y cuenta, ¿cómo has visto tú todos los años que has podido estar aquí? O sea, todos supongo prácticamente. Sí, todos. ¿Cómo ves la evolución? ¿Va más? ¿Ves que tiene más tirón? Cuéntame un poco. Hombre, todos los años, es que como está tan lleno no sabes diferenciar y aparte vas borracho y tal. Pero eso, ¿no? ¿Lo disimulas bien? Igual, todo igual. Aquí no se nota ni crisis ni nada, todo igual. ¿Y el vino este año qué tal? Ah, mejor, este año me gustó más que otros años, que el año pasado, así que... Venga, para adelante todo, no se diga. Somos aquí de Cambados. Estás aquí de siempre. Cada vez va más, aunque hoy este año el tiempo no ayuda mucho, pero bueno, esta fiesta siempre va más. Además, como siempre, la gente, bueno, cada vez notamos que viene siempre un poquito más gente de fuera, pero bueno, eso también es bueno, ¿no? A dar a conocer nuestro producto de la tierra. Andrés. Aquí no es para tanto. Hablas y ya está, como si estuvieses con un colega, no pasa nada. Punto, sin problema. ¿De dónde eres? De Villagarcía. Villagarcía, o sea que esto no es nuevo para ti, ya llevas viendo mucho tiempo, supongo. Sí, todos los años. Y cuéntanos un poquito, ¿cómo ves este año? Vale, el tiempo igual no acompaña mucho, pero aún así parece que la gente cumple, ¿no? Sí, todos los años, bueno, esto es una fiesta que tiene pues tiene una gran trayectoria y bueno, que todos los años viene un montón de gente a esta fiesta y este año pues yo supongo que no será menos que otros años. 24 años, cambadés, de pura cepa. Bueno, entonces cuéntame tú a mí, cuéntame, ¿cuál es el origen de esta fiesta? Si mi abuela me contaba, allí por los años 70, 60 o algo así, empezaba la fiesta. Aquí, en esta misma plaza, se reunían cabanillas y unos cuantos amigos hicieron la fiesta empezando a catar los vinos que plantaban. Es lo que me contaban en casa. O viño aquí sempre está bo. Siempre da el nivel, ¿no? Sempre dá o nivel, sempre. Perfecto, la verdad es que llegamos aquí, tomamos unos albariños y perfecto. ¿Es la primera vez que vienes o ya...? No, muchos años ya, Sí, ¿no? años ya. No, llevo viniendo como 6, 7 años aquí y espectacular ¿Y siempre. qué tal el vino este año? Cuéntame. Como siempre, espectacular, albariño siempre. No bebas mucho, que después es lo que pasa. Bueno, después... Con borrachas. Después a los que cogen el coche, que los coja la Guardia Eso. Civil, yo cojo Tú- el barco, no hay problema, o sea... Perfecto. A mí allí no me cogen. Bien. Yo, de Madrid. Nada, el vino mucho mejor que años anteriores, es la mejor cosecha que he vivido aquí. Y nada, una experiencia muy gratificante. Yo les diría que se vinieran todos aquí porque es la mejor fiesta que puede haber en Galicia ahora mismo. Venimos De Barcelona. Venimos de Barcelona, somos ¿De argentinos. Argentina de dónde? De la ciudad de La Plata. La ciudad de las diagonales, sus tilos perfumados, la catedral hermosa, qué linda se la ve. Qué Así bonito. le es. Ya está el tío. Ya me con el albariño y ya estamos. Ya empezamos. Albariño, buenísimo. Y la gente, hermosa. Majísima, hermosa. ¿Y qué hacen 3 navarros aquí? Pues mira, yo tengo aquí una casa de veraneo y vienen a visitarme. Hemos venido a conocer Galicia. Sí, esta sí, es nuestra primera fiesta, el Albariño. ¿Y qué tal? ¿Cómo ves el ambiente? Muy bien, muy bien. El Albariño muy bueno y muy buen ambiente. Primer día hemos estado antes en la playa en San Senso, hemos venido aquí, que nos habían dicho y joder, muy bien, ¿eh? Albariño merece la pena. Supongo que a vuestros amigos de Pamplona les recomendaríais sin ninguna duda que se acercasen hasta aquí. Sí. Por supuesto. Además, ahora que hace una ola de calor increíble en España, aquí un tiempo cojonudo. Buena zona y la gente mejor. Gente muy abierta y muy buena gente. Pues hemos venido a probar el albariño este tan bueno. ¿Dónde está la botella? En la mano, no la suelta. Maravilloso, maravilloso. El ambiente, las gaitas, muy entrañable todo. Galicia es lo mejor. Yo de Sinzo. De Sinzo, ¿y tú? También Sinzo Línea, ¿Es la primera vez que venís? ¿No? Sí, es la primera. Joder, nos han comentado los colegas nuestros que vinieron bastantes veces. Entonces, ¿Y qué tal? ¿Qué tal lo ves? ¿Cómo lo ves? bueno, por ahora de puta madre, la verdad. Los tacos, que estamos en la tele, macho. Hostia, perdón. De carpa en carpa, albariño y tal. ¿Cuántos vinos lleváis ya? 3, Sí, también. Bueno, pero a ti no se te nota nada y a ti un pelín, además, ¿no? Vale, pero es que yo ya soy contento de por sí, ya, ¿sabes? Entonces, ¿Y la gente, el ambiente, qué tal? sí, bastante agradable, Se portan bien con nosotros de puta madre. ¿Otra vez? Pero, a ver, macho, que esto es un programa infantil. Yo salgo de la tele ¿Cómo te ya. llamas? Y el vino les encanta. Tiene su cuerpo y su suelen carácter. Que se suelen quedar cuando lo prueban, piden una botella y están aquí un rato.
el vino muy bien, la gente reacciona muy bien con nuestro vino y bueno, pues en general muy bien reacciona la gente, sí. A ver, en nuestro caso el vino nuestro es bastante suave, me refiero. No sé el resto porque no nos probé, pero el nuestro es bastante suave y por lo general les gusta. Por ahora no protestó nadie, no sé. Gracias, tío. Presentámoslle agora a nosa actuación musical de hoxe que ven da man de Toñito de Poi porque la bandeira un novo proxecto, un proxecto retomado, máis ben dito, que é a banda de Poi daquel 2005-2007 desa experiencia inicial e agora neste ano, no 2013, volven a sorprendernos, volven a este ano, é así, benvido Toñito. Moitísimas gracias. Pois sí, a banda de Poi ten un carácter así moi definido. Empezou ca unión do pobo galego-portugués, buscando ese idioma común, esa raíz común. E agora, bueno, ese proxecto se concretou nun disco que se chamou Humor e chegamos a tocar en festivales internacionales, tocamos con Iggy Pop, sobre todo no norte de Portugal, aquí tivemos algunha actuación, pero a repercusión máis forte tivámosla en Portugal. E agora, despois dun viaxe que fixen aí as Azores, pois a banda de Poi deu un salto para diante e en vez de unir un pobo, tratamos de unirse ao mundo inteiro e... Porque non foi unha viaxe calquera, non? Destas de vuelo low cost nin nada deso, foi unha viaxe máis significativa para ti. Sí. Xa tive unha anterior a Selva, que xa truxen un produto, eu gravei ali un disco dunha ceremonia chamánica, que tamén saquei un diario que se chama Viaxe Cósmico pola Amazonía, e aí xa estaba a punto de volver a retomar a banda porque xa dixen, ui, este é por aquí. E ahora xa nas Azores xa foi o que consolidou este proxecto, xa, porque, bueno, a banda de Poi musicalmente ten cierta vanguardia porque incluye a electrónica e a temática ahora, antes estaba exclusivamente na unión do pobo galego-portugués, buscando esa realidade, esa raíz común para que floresera, e ahora xa buscando xa o común do ser humano xa a un nivel máis profundo, entón penso que vamos por o camiño e avante forza. E como está acollendo o público o regreso da banda de Poi? Impresionante. Tivemos un concerto hai pouco aí en Ézaro, estamos tocando, bueno, o da xira, presentamos a banda de Poi na Ría de Arousa, nun que se chamou Viaxe Cósmico pola Ría de Arousa, que foi un éxito increíble. Poderíamos encher 5 barcos, a verdade que a demanda que tivemos, e foi unha noite maravillosa, e con sonido cuadrafónico, bueno, a xente de verdade que estuvo, bueno, foi unha noite sublime. E dime, perdona. Eu falo contigo como Toñito de Poi, como líder desta banda, pero ben é certo que a banda de Poi componsa máis de outros 3 músicos que quero que me fales deles, para que a xente se acabe de enterar, se alguén non vos seguiu na etapa anterior, que se... Son grandes músicos, a batería está Pulpiño Viascón, que tuvo un gran éxito con In the Ocean, tal, que supoño que recordaredes. E é un home que estuvo tocando con Manu Chao, toca o serrucho dunha forma sublime, é dos millores do mundo tocando o serrucho, consigue un sonido e unha afinación, bueno, ao máximo nivel, e toca o cedrún, que é un instrumento moi novedoso que hai aquí, que ven de Estados Unidos, e bueno, é un home músico e tal. Depois está Quique Otero, que leva toda a parte electrónica, o que pasa é que leva a parte electrónica que a mí me gusta, que é o Moog, o Hammond, electrónicas dos 60, dos 70, ese sonido tan... que che fan a piel de jariña, sobre todo os que nos criamos con Pink Floyd e esta xente. E despois está Pablo Pérez, que, bueno, profesor de música, toca o baixo, e, bueno, entonces facemos unha banda brutal. Falando das influencias que tiñades, quería que me orientases un pouquiño sobre o tipo de música que nos vai a ofrecer de agora en diante neste rexurdir a banda de Poi. Pois, letrísticamente, tocamos moitos temas, aínda que temos composicións propias, que vou presentar aí un tema que é unha historia real, un tema dun home que... Isto merece que o conte, merece ser contado, mira. Cando cheguei á Illa do Pico, ás Illas Azores, había un velero maravilloso, pero antigo, de casco de ferro, de 2 mástiles, unha cousa maravillosa, que estaba varado e estaba prácticamente irrecuperable, estaba tan deteriorado, e eu preguntaba, pero este velero e ninguén sabía, porque se leva moitos anos ali varado no muelle, no cais, que chaman Cais do Pico, muelle, aí no Peirao. E eu, como estaba nun medio de artistas, que era un festival internacional de músicas do mundo, eu estaba presentando as músicas que truxen da selva amazónica, e nadie sabía. Ao final foi un bareto estes de vellotes dali, estes uns vellos que andan, tos de verdad, que andan ali ca guitarra. Vas tocar tú aquí ou que? Bueno, estes que amenazan.
E ao final ese barco apareceu a 20 millas da Illa das Flores, que é a illa que está máis ao centro do océano, e estaba a deriva, e dentro do barco estaba un tío morto, agarrado ao lem, agarrado ao timón, e levaba máis dun mes morto, e morreu agarrado ao timón. E el ese, bueno, remolcado na terra, despois superon que era William, e tiña sobre 80 anos ou así, entonces claro, chamome tan... Bueno, aí fixemos un tema, entonces eso de morrer, sabes, ainda, pero agarrado ao timón, esa historia, bueno, pois ese tipo de temática que ahora estamos traballando ca banda de Poi, non só eses temas de composición propia, sino tamén temas de grandes maestros que conocen aí na selva, e grandes maestros así, en este camiño de agarrarse o timón firme, a pesar da morte. Bueno, pois esa é a temática. E depois, musicalmente, eu penso que estamos tentando sempre aínda que non se pode inventar nada, pero sí de que sea fresco o sonido, o son e a mestura pois, da electrónica, co rock, no fondo, é rock sinfónico. Eu sempre digo que é unha mestura entre rock sinfónico e ten uns toques de reggae e, por suposto, todo con pinceladas Pink Floydianas. E, bueno, é como se, eu sempre digo, é como se Deep Purple se deitara con Bob Marley e fora a escena dirigida por Pink Floyd. Bueno, por resumir a música. Mira, este verán ides compartir bolos, estades a compartir bolos, no teu caso estás un pouco a multiplicarte, non? Por un lado a banda de Poi e por outro lado tamén ese regreso tan agardado polos fans de Herdeiros da Cruz, que tamén estades en a compaxinas estás en dúas bandas aí. Bueno, realmente é o mismo, quer dicir, para min é como, por exemplo, cando me din ti que eres máis guionista, máis actor, máis músico, eu creo que son un ser humano máis ou menos, ou que somos animales, e tamén. Herdeiros, oye, pois é a banda que a que me criei eu, a que me criou a min, me fixo ela a min, fixen eu a ela. E eso, oye, a demanda que había de Herdeiros era moi grande e celebrando os 20 anos, pois decidimos seguir, porque esa celebración veuse que había moita xente que nunca vira Herdeiros, e entón sacamos un novo disco, se chama Jarro con Fe, e tiramos. Pero, bueno, esa levaba a miña vida paralela, quer dicir, esa como... Non, quer dicir, unha cousa de Herdeiros que está moi consolidado en un estilo de música, e outra cousa é as miñas aventuras. Unha cousa é a casa dos pais, que está ben tal, e outra cousa é que vayas ti a descubrir o mundo, que é o que fago eu. Coa banda de Poi é seguido descubrir cousas. Mais novidoso, logo... Claro, a banda de Poi está precisamente para eso, para traer cousas novas, cousas frescas, tal, porque non se queda aí enquilosado, nin que sea un... Claro, como as bandas... Mira, as grandes bandas sí que necesitan ter unha filosofía, como a CDC ou estas bandas que non se moven aí. Que pasa que, claro, son tan versátil e me gusta descubrir tanto que por eso teño a banda de Poi para... E hai algo máis no mundo, constantemente, ademais. Mira, se antes te preguntaba pola volta da banda de Poi, como fora acollida polo público, a volta de Herdeiros... Mi madriña querida. Eso sorprendeunos a todos. Eu creo que a nós, por suposto, nós choramos emocionados no primer concerto aquel de Ordes, e eu creo que o propio público, eu creo que sorprendeu a todos, non sabíamos que había esa forza aí latente, de verdad que sí, indescriptible, non podía ni definirlo con palabras, esa emoción e ese poder. Bueno, xe Toñito podía vir aquí en calidade de showman, de cantante, de presentador, cociñeiro, pero nós tamén, pois esa apunto ya logo para outro día, non te comprometas, que apuntamos todas, que hai que facer aquí. Pero bueno, contame un pouquiño, que nos vas a ofrecer no programa de hoxe, que nos vas a presentar? Pois agora, ese tema, o de firme no lem, que lem significa timón, que sempre digo, entonces, pois quería... A máis, quero que nos digas antes, porque a xente che vai a poder ver aquí, pero tamén desde esta semana che poden, sabes que anda todo o mundo xa en internet, un minuto, onde che poden ver? Pois en Gondomar, o día 9, o sea, este o día 9 en Gondomar, e o día 17 en Malpica. En Malpica nun festival, que é un festival galego, é unha cousa moi interesante, aparte de Malpica, imagínate. Pero, a máis, na rede, sei que xa hai algún traballo da banda de Poi novo para que podamos velo, non? Sí, está o tema eu bojando nunha jamela, para que vesen que non é un simulacro, que sei bojar. Pois, sí, hai un vídeo aí deste tema de firme no lem, que é esta historia que contei do capitán William, entonces sí, xa poden, si poñen aí, poden ver en YouTube, no canal internacional de vídeos. YouTube sempre poñen a banda de Poi firme no lem,
que leme significa timón, insisto. Pero vamos, pero se non o poden ver ou si tal, vamos lle dando Si non poden ver, un petisco, un ok, adianto. vamos a ver. Ahora, Adiante, no, tocamos en Toñito, acústica, moitísimas claro. grazas por acompañarnos. Non hai fallo, tío, abro aquí. Perdón que dé a espalda, vou non facer con cierta elegancia. Non te preocupes, No, quedas vou non ben facer en todos os planos. dentro da elegancia que se pode ter para ser este tipo de cousas. Ahora, aí temos aí o micro. A máis en acústico, que non todo o mundo se atreve. No. É máis, eu digo, eu sempre toco en Playboy. Eu vou contar unha historia que parece mentira e ser real como a vida. A 20 millas da Illa das Flores, no verde Fort West, dos Açores apareceu a deriva un veleiro sen nome. Os mariñeiros subiron a bordo e encontraron a un home morto agarrado ao leo. Non había máis ninguén. Era o William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes e non por iso soltou nin abandonou. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes e non por iso soltou nin abandonou. Cais do pico como un can abandonado. Está esperando a un capitán que queira mesmo navegar máis alén do mar. Atlantida son os Açores onde o monte é un volcán e un peixe, un cachalote. Era o William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes e non por iso soltou nin abandonou. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes e non por iso soltou nin abandonou. Era William, un vellote inglés que tiña morrido hai un mes e non por iso soltou nin abandonou. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrécenlle Verán Verán. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.
Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrécenlle Verán Verán. Saúdos de novo a toda Galicia desde Sanxenxo. Seguimos no Hotel Augusta Spa Resort e facémolo con máis troula. Desta volta mandamos o noso compañeiro da Sete Canal Rías Baixas, Fernando García, a Catoira. Nada máis chegar díxome que se lle puxeran os cornos, pero ainda por encima gustoulle. E que sei que é parte da festa esta, desembarco vikingo en Catoira. Ola Rosa, encontrámonos, como ben dices, en Catoira, na festa vikinga. Aquí, á nosa espalda, temos a Torre do Oeste. E como podedes ver, unha festa ateigada de xente. A ver se encontramos alguén que nos preste algo de caracterización para poder transformarnos en vikingos. E seguimos, amigos de Verán Verán. Aquí estamos, ahora mismo, no medio de todo o cotarro da festa. Xa ven que isto é unha locura. Estamos aquí con Uxía e con Patri. Uxía e Patri, non? Hola, hola. Non ser vikingas de hoxe, de aquí de Catoira, verdad? De aquí de Catoira. Isto é unha locura. Unha auténtica locura. Vos estaredes todos sanos, claro. Todos sanos, non faltamos. Todos sanos, a tolear. Vos mirade como está aquí a xente, isto é impresionante. Tes algo que dicir? Tes algo que dicir? Catoira! Unha pregunta. Quen é Úrsula? Que estaba gritando todos. Úrsula! Úrsula marchou para casa que non podía máis. No, quen é Úrsula? Ai, Dios, Dios, vaya man, vaya man. Esas mans que van a vosa diosa vikinga. A nosa diosa vikinga. E onde está Úrsula? Foi para a cámara, van 3 días de festa xa. Madre mía, hoxe xa a dalo todo. Pois se deitar un cacho parada para a cámara. Amigos de Verán Verán, xa vedes que aquí en Cantoira o que non habrá é outra cousa, pero festa hai para dar e tomar. Bueno, e aquí estamos cos vikingos, non os máis pequenos, pero entre os máis pequenos. Rosa, vamos a mandar un saludo. Hola, Verán Verán. Un saludo para Verán Verán. Gracias, chicos, que tal os estáis pasando? Bien. Cornos, os cornos que anchos puxo o ojo. Os cornos son postizos. Hai un dito que di: benaventurados sean os vikingos porque os seus cornos son postizos. Foches ti! Isto é unha barbaridade. Que lle digo eu á viuda? Que lle digo á viuda eu? A ver, explícame. Con 4 fillos. Bueno, pois que se busque outro vikingo para manter os fillos. Eso é moderno, non? Tendreime que rimar eu. Que... Saúdo para Verán Verán. E dende aquí, dende a festa vikinga en Catoira, nos despedimos. Si antes non, como non, invitalos a todos a que veñan a esta romería vikinga, porque é impresionante. Está ateigado de xente, ambiente xenial.
Un saúdo e ata o próximo reportaxe. Algúnha burrada que outra tivo que oír o noso compañeiro Fernando ali en Catoira, pero para burras as de verdade, as que tiveron lugar na carreira de burras de Escairón no Sabiñao. É a primeira reportaxe que nos manda este ano desde Tele20 Chantada. Benvidos, amigos de Verán Verán. Hoxe, dende Tele20 Chantada, ofrecémoslle a xa tradicional carreira de burros de Escairón, unha das convocatorias máis solicitadas das festas patronais. Creo que nunca foi montado, así que isto pode ser unha odisea grandísima. Bueno, pois que teñas moita sorte. Mira para diante, tío, ben. Da comezo, a manga clasificatoria. Hai burros moi bons, correndo ben, todos os anos. Quedan poucos burros, hai que velos porque agora todos son listos, destes que enchen a maleta do coche e escapan co diñeiro. A proba consiste nunha carreira na que os burros e os seus respectivos xinetes darán voltas ao redor do campo de fútbol vello da vila. Despois de 5 mangas, disputarase a carreira final de 2 voltas. Como ven, algún que outro burro dá moitos problemas. Bueno, lo veí un poco difícil lo primero, pero después ya, lo vi todo ya muy chupado. Bueno, esperemos que ano que ven aí se mellor. Vale. Seguimos vendo como pasan nas distintas localidades galegas neste verán 2013. Neste caso vamos a Santiago, onde como non teñen praia, é o único que lles falta tamén, pois non lles queda outra que baixar ata as Rías Baixas ou zafarse no entorno da cidade. Desta volta aproveitaron as piscinas do Sar, mesmo lle quitaron o teito, isto hai que velo. If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be served like California. Este verán, se estades en Compostela e pasades moita calor, non hai mellor opción para vir a refrescarse e a pasar un bo rato que as piscinas municipais Fontes do Sar, aquí todos os días da semana, de 11 da mañá a 9 da noite. Bueno, pois estamos xa con Chelo Suárez, ela é a responsable de comunicación do Multiusos do Sar. Moi boas, Chelo. Hola, boas tardes. Bueno, xa abrimos temporada aquí nas piscinas do Fontes do Sar. É unha piscina que normalmente en inverno sempre se pode asistir, pero está cuberta, non? Agora no verán vamos a unha nova cara. Efectivamente, a mediados do mes de xuño sempre se descubre, se destapa o globo presostático e, bueno, pois a medida que vai avanzando o verán, ata setembro temos a opción todos os composteláns de vir hasta aquí, se acompaña o bo tempo moito mellor, claro está. Cales son as zonas nas que se pode disfrutar aquí nas piscinas de Fontes do Sar?
Pois temos un vaso que lle chamamos de competición, que para os adultos, despois temos un vaso un pouquiño máis pequeno para os máis nenos, e xa para os máis cativos un moito máis pequeno, e que no que, bueno, pois lóxicamente lle chamamos un vaso de chapoteo porque únicamente pois para todos eles, no? Despois temos zonas de solarium aquí arriba e unha zona de céspede na que están todos os usuarios moito máis cómodos. Vexo que estades aquí na zona do céspede, non vos gusta estar aí máis perto das piscinas, que zona vos gusta máis? Pois a mí gusta máis esta zona porque non fai tanto calor, o suelo alá arriba pois ferme un pouco, e gusta máis a erva. A ver, vos como vos chamades? Yo Lucas, Iago, Antía, Alberto. A que piscina ides? As piscinas de pequenos, as piscinas de máis maiores? A la mediana. E a que podes ir vos polo voso tamaño, non? Xa vos indican. Sí. E vos sabedes nadar xa moi ben? Sí. Practicastes aquí na piscina ou tamén vos gusta ir á praia? Sí. Practicamos en la piscina y nos gusta ir a la playa. E se tens que elegir, piscina ou praia? Playa. Y a veces vamos a las piscinas grandes. ¿Y las grandes os dejan montar a vosotros? ¿Os dejan nada? Un adulto. Siempre con un adulto, ¿no? Sí. Bueno, mi padre me deja a veces ir solo. Pero cantos anos tes? 7 y medio, el 8. Que é o que máis te gusta das piscinas do Sar? La grande. A grande? Ti podes meterte na grande? Sí. Sí. Sí, porque es muy bonita. Toda mi vida ha cambiado desde que te conocí. Paso las noches soñando y espero el momento. Bueno, hai xente que van que disfrutar do bo tempo, pero supoño que tamén haberá unhas normas, non, de comportamento na piscina. Sí, claro, aquí os socorristas están sempre alerta para que non se incumpran estas normas. Como é lóxico, pois todos teñen que seguilas para que haxa un bo funcionamento e todos convivamos perfectamente. Todos teñen que levar chanclas, gorros, bañador, non se poden tirar á piscina, etcétera, non? E despois, pois se eles ven algún comportamento inadecuado, pois sempre o van a avisar. Estamos con Beatriz, ela unha das socorristas das piscinas de Fontes do Sar. Moi boas, Beatriz. Hola, moi buenas. Bueno, hai unhas normas que hai que cumplir para todos os que acudan a estas piscinas. Non sei como se porta a xente. Normalmente fan vos caso ou non? Cada vez máis, porque ya es gente moi conocida e, vamos teniendo cada vez menos problemas, aunque siempre surge alguno, evidentemente, ¿no? Cales son as principais precaucións que hai que ter, ao mellor, sobre todo cos máis pequenos que veñen ás piscinas? Hombre, yo creo que las recomendaciones que además se han dado en los medios públicos últimamente, porque ha habido muchos casos de ahogamiento, es sobre todo pues no tirarse a la piscina, ducharse antes de bañarse, tener cuidado de los niños, porque claro, los socorristas estamos para que no pase nada, pero los padres tienen que vigilar a sus niños, ¿no? Vamos, que parece una cosa muy obvia, pero que nos suele ocurrir a veces. Pois agora si chegou o momento, imos cambiarnos. Pablo, ponte tamén o bañador, que agora nos imos pegar un chapuzón aquí nas piscinas municipais Fonte do Sar. É onde teñen praia, mar e ata porto onde amarrar os barcos é en Vigo. Así é máis que esta fin de semana tiveron unha experiencia máis que novidosa que nos contan dende Televigo, o Maniquís Love Boat, unha especie de festa ou estilo de vacaciones en el mar nun barco onde se podía ir tamén a encontrar mozo. Dicen que el amor no tiene obstáculos ni fronteras para viajar, por eso hoy hemos ido a visitar el Boat Love. Un barco que organiza una fiesta por la ría de Vigo cuyo único objetivo es pasárselo bien y buscar el amor. Entonces, vamos a ver si nuestros visitantes encuentran el amor. Vamos a probar, a ver. Love, exciting and new. Come aboard. We're expecting you. Bueno, chicas, contarnos, a ver, ¿qué os ha llevado a embarcaros en el barco del amor? Diversión, juerga y apetecía un día así diferente. Bueno, poder pasear un día por la ría en un barco es una experiencia nueva y aparte con buena música y bueno. ¿Qué más actividades tienen preparadas para vosotras?
Hay sorpresas, así que no sabemos muy bien lo que nos depara este barco. Tampoco sé, se supone que en principio es todo sorpresa, igual nos llevan de pesca al final. Una sorpresa. A ver, y como dice el barco, ¿pensáis encontrar el amor en él? Yo ya vengo ocupada, así que tarde. ¿Qué os ha llevado a embarcaros en esta aventura del barco de amor? Pues yo no lo sé, porque tengo a mi mujer aquí, o sea que no sé qué voy a encontrar, pero... O sea, que tú actúas de Celestina también, ¿no? Pero yo voy a mis amigos que necesitan el amor, entonces vengo a ver si le encontramos algo. Ah, pero tus amigos se van, la cámara les tiene... Son muy tímidos, pero luego ellos con una copita se ponen a tono, tranquilo. Entre el mareo... Bueno, y cuéntanos un poco qué vais a hacer a bordo del barco. Pues hay que sorpresas nos tienen preparadas. Supongo que bailar, tomar cócteles y pasarlo bien. Vivir la vida, ¿no? Vivir la vida. Y como bien dice el nombre, ¿piensas encontrar el amor dentro? No. Entonces, ¿por qué? No, ¿por qué? Pues para salir a navegar, para salir a, pues no sé, a bañarme en medio de la ría desnudo si me dejan. Bueno, no sé. Con las copas encima se deja todo, ¿no? A ver, eso espero. Si no le haces chantaje al capitán y listo. Sí. Motín, estamos hablando de amotinarnos si no nos llegan las copas. Life's sweetest reward. Let it flow. Tengo entendido que vais al Boat Love, ¿verdad? Sí. Al Love Boat, al barco del amor. Eso dicen. Entonces, ¿venís solos o sois parejas? Yo vengo solo. ¿Y qué buscas? El amor. El amor. ¿Lo encontrarás dentro? No lo sabemos, quién sabe. ¿Crees que en un barco así se puede encontrar una pareja para toda la vida? Es como complicado, ¿no? No sé, vamos a preguntarle a Carlos. Carlos es el que sabe. Yo, según me ha dicho él, creo que sí. Por eso yo he venido engañado. ¿Qué te ha llevado a embarcarte en este barco del amor? Pues aquí para conseguir el amor a mi amigo que le hace falta al pobre y está desesperadito y hay que encontrarle una mujer que lo quiera, entonces qué mejor sitio que este, ¿no? O sea, que tú vienes de Celestino. Hombre, claro, bueno. ¿Y para ti no vas a buscar o...? Busco al mejor. No, para mí no, yo ya soy un espíritu libre, yo no pertenezco a nadie. Ahora tú eres parte de la organización, cuéntanos, ¿cómo surgió la idea de este Love Boat? Bueno, pues vivimos en Vigo y tenemos una ría increíble, nos parecía que era una buena idea pues aprovecharla y con un poco de música y bueno, con buen rollo, ¿no? Y ganas de pasárselo bien. Ganas de pasárselo bien, por supuesto, solcito, mar, barcos y sobre todo queríamos dar una alternativa porque sí que ha habido ya más barcos de este tipo, pero siempre han sido todos de house comercial, ¿no? Y queríamos hacer un barco un poco más cuidado, con cosas de jazz, de swing y otro tipo de música, menos comercial, ¿no? Y haciendo honor al nombre, ¿piensas que mucha gente va a encontrar el amor aquí? Bueno, yo creo que es un sitio ideal para encontrarlo, ¿no? Es un sitio idílico y además, bueno, después de tantas horas aquí sí que se hace un grupo, ¿no? Realmente hay una sensación de conjunto y de grupo y bueno, ¿por qué no? Cualquier sitio es bueno para encontrar el amor. Y sería una buena anécdota para contar luego a los hijos, nietos, decir, conocí a tu abuelo en un barco del amor. Sí, a ver, la anécdota es increíble, es una vivencia pues inolvidable, ¿no? Estar en un barco con gente que conoces y con otra que no conoces y bueno, seguro que queda grabado en la memoria de todos este viaje. Vale, pues muchísimas gracias y pasarlo bien. Gracias a vosotros. Exciting and new. É o que me dá a min a impresión que está a ter moi poucas vacacións neste verán porque está a traballar na creación dun novo proxecto audiovisual. É o persoeiro que hoxe nos acompaña e que de seguido lles paso a presentar. Ele é actor, presentador e sobre todo humorista, porque van a ver vostedes, en canto o vexan xa se van a dar conta, que é sobre todo coñecido por ser o integrante dese dúos dous de sempre no que interpretan as cantareiras de Ardebullo co seu compañeiro Marcos Pereira. Está con nós Xosé Antonio Touriñán, moi boas, benvido. Boas tardes, moitas gracias por convidarme a estar con vos a este sitio tan maravilloso que eu non coñecía. Decío grazas por vir porque aparte estamos xa quitando, sei que estades a traballar xa nun novo proxecto na canle autonómica no que agradades pois de novo volver a arrancarnos algunha coutra risiña, non?
Pois a verdade é que é a base. Nestes tempos complicados facer rir cada vez é máis difícil e nós ímolo intentar. E niso estamos con un proxecto que tuvo un prólogo, un previo que foi aquel especial de Nadal da Casa da Conexa. Aí seguirán vivindo Mucha Nucha, seguiremos vendo historias delas. O programa seguramente se chamará así, a Casa da Conexa, con Mucha Nucha. E son elas a súa vida, un pouco máis profundizar na vida delas, como está tan de moda estes programas de seguir a xente, de meterse dentro das súas casas, tanto para que te enseñen a casa, como para seguilos cando van ao médico, cando van ao veterinario, cando van a... Todo eso, pois nos deixamos, pois vedes como viven Mucha Nucha, gravádelo e que o vexan os galegos. E competides nese reality, por exemplo, coa Tamara, por exemplo, co glamour ese. A Tamara non sabía que tiña... Sí, Tamara Falcó tamén. Todo glamour está aí. Tamara cal delas, porque hai a filla dos que teñen cartas. Exactamente. Eu non diría mellor. Non, porque a outra é a filla das 6 dedos, que é un pouco máis, vese que anda con... Tamén hai outra que canta, o sea, hai moitas. E despois hai a que canta ben. Hai moitas. Estaba a preguntarche eu por este programa, a Casa da Conexa, unha grabación audiovisual, un programa de televisión que estás tamén a compaxinar con outras actuacións tamén en directo que che podemos ver así en algún concello en Galicia. Pois sí, van a meter un compromiso e me pides moitos sitios a onde vayamos. Sei que, home, por aquí, pola zona de Pontevedra andaremos, estuvemos en Ourense, ao lado de Ourense en Vella e Fainada, en Ourol este fin de semana, para a semana sei algún sitio así, falo de Maside, Carballeda de Avia, sei nomes así que teño apuntados na neveira, sabes, e que se me veñen como a cabeza porque están ali anotados no calendario que teño na porta do conxelador. Bueno, en internet salen todas as actuacións, iránche seguindo, estaremos pendentes. E é onde é bonito de ver a Mucha Nucha, quero dicir, hai que verlas na televisión, por suposto que hai que verlas, pero onde de verdade é o chulo, bonito, é en directo. Porque contame unha cousa, agora que non nos escoita ninguén, o segredo de que, neste caso, aguanten tanto unhas personaxes tan definidas, tan concretas, pois eso, a través dos anos, mesmo con este spin-off ou esta nova serie que facedes, cal é o segredo aí de Mucha Nucha, o que nos poidas contar? O segredo de Mucha Nucha, que xa levan 11 anos, na televisión levan 4 ou así, pero Marcos e Touriñán ou Marcos e Xosé levan 11 anos con Mucha Nucha indo no lombo por Galicia adiante, non? Eu creo que a base é rirnos que Mucha Nucha se rin co que fan e que Marcos e Touriñán se rin co que fan, que se divirten, que se levan ben e que seguen disfrutando como o primeiro día deses dos personaxes que é unha tolería. Moitas veces, aínda cando, no meu caso, Touriñán está triste, está mal, está agobiado, está non sei que, é poñer o traxe de superherói de Mucha e convírteste e disfrútalo, non sei, pásalo ben. E ver a xente que o pasa ben, eso tamén reconforta e axuda moito a levalo. No teu caso, como profesional, sendo tanto tempo Mucha, o que decías, como se leva eso? O sea, ti eres unha persoa, pero ao mesmo tempo tes unha personaxe que se repite, que se reitera ao longo do tempo. Non sei se xa Mucha ten algo de ti neste caso tes algo de Mucha, xa si vamos aí... Eu, o gallá Touriñán, tuvera máis cousas de Mucha, sabes? Sobre todo o que che digo, no estado de ánimo de non darlle importancia ás cousas, de ser feliz, de que non todo é tan importante na vida. Seguramente un teña cousas do outro ou un lle sacou cousas ao outro. Si, son moitos anos xuntos e daquela é lógico que xa é unha parte de mí, non sei, somos metade ou 40-60, non sei calcular que hai dentro do Touriñán, xa en que porcentaxe está Mucha dentro do Touriñán. Eu decía na presentación, porque é o teu, ainda que evidentemente facedes moitas personaxes máis, este é o máis coñecido, cando venos aquí en Galicia, a televisión é o que ten o éxito televisivo. Gracias a Mucha eu creo que fixen o resto todo, quer dicir, eu traballo nisto gracias a Mucha, se lle teño que dar as gracias a alguén é primeiro a Mucha e despois a Nucha. Moita máis xente que despois traballei con eles e tal, pero se estamos aquí é gracias a elas, seguramente.
se eu estou sentado aquí con vos hoxe é gracias a Mucha, eso teño moi claro. He sentado aquí, como neste caso como Touriñán, pero hai xente que che ve e inevitablemente non recordas a esa personaxe. Eu non sei se che costa a veces que che tomen en serio, xa che ven e xa a mente automáticamente vai a esos sorrisos, esos momentos felices. Non sei se a veces lles custa a xente o verche eso de... Pois supoño que é a xente que menos me coñece, porque a xente que menos me coñece resulta aínda a moita xente extraño, porque a miña maneira de ser é bastante distinta de... Nunca me farían facendo as cousas que fago ou que digo na televisión, son, eu digo, un tipo bastante soso, bastante normal, bastante seco, máis ben introvertido ou tímido, non? Pero é, non sei, é poñerse, o que che dicía antes, é vestir o traxe dun personaxe e a verdade que salen cousas de Touriñán que na miña vida diaria, normal, pois non pasan. Dinlle moitas veces aos da casa, buah, na casa tedrevos que estar escojonando todo o tempo, non? Que vai a risas, que guai vivir con ele. Bueno, se o coñeceras, eu digo, bueno, a verdade que sí, porque igual a parte non tan divertida toca máis na casa e os demais cerca. E pola rúa é moito máis bonito que alguén se che acerque e que non coñezas de nada e que veña cun sorriso na cara. Eso é maravilloso, porque ao principio chocábame moito, decía, que carallo se rirá esta xente, cruzabaste ca xente e quedábase rindo. Pero agora viste, é bo que a xente se ría ou que o mellor ves amargaos, cruzaste con Touriñán ou con un tío que che fai gracia na televisión, sacache un sorriso un momento, acordache e son 5 minutos menos que levas na cabeza o que estás pensando da vida ou o mal que estás pasando nese momento, que sei, non sei, son cousas que creo que ao final é bo, sabes, que a xente te coñeza, ás veces pois hai momentos máis complicados ou menos onde che gustaría que ninguén te coñecese ou non te coñecese, pero é un orgullo, é moi bonito que a xente recoñeza que se rin contigo, eso é moi bonito. Non sei se lembras algún destes momentos que necesitases poñerte como unha persona seria e a túa condición de humorista che precedese nese caso e se crease unha anécdota desas curiosas que tanto nos gustan a nos neste tipo de entrevistas. Home, anécdotas, eu que sei, pois na noite hai moitas, quero dicir, ti, por exemplo, pola noite, pois queres estar cos teus amigos ou tal, tomando unha copa ou tal, e bueno, sempre hai o que ven unha foto, non pasa nada, pero hai outros que tamén tomaron xa máis copas que ti e xa exceden unha liña, esa delgada liña roxa que se pasan un pouco, ou situacións como nun hospital, cando estás con... pasando eso, xa pasoume unha vez de sacar fotos nun enterro ca familia do que estaban metendo, entón, sabes, eso levache a dicir de, bueno, é raro, pero se lles axudas a eles... Non, é moi raro, a verdade, eu, home, eu estaba sufrindo, non sei como estaban eles, sabes, queres o teu familiar, xa está, non pasa nada, cada un ten a morte nunha escala que cada un considere, pero pasou, chegoume a pasar eso de sacar fotografías coa familia dun, sabes, bueno, pois, non sei, son anécdotas que, non sei se graciosas ou curiosas, pero que nunca agardaría que me sucederan, nin sendo Mucha, nin sendo o presidente do goberno. Neste caso, a túa vis cómica, a hora de ser presentador tamén, que foi unha faceta na que che podíamos ver tamén, con dúas experiencias, unha xa máis axitada a ese espectro do humor, pero outra si xa máis un programa habitual e como paseando polos montes, como un presentador habitual. Pois foron dúas experiencias totalmente distintas, porque Botarse ao monte para mí foi unha experiencia maravillosa, é unha das cousas de todo estou moi orgulloso, pero de Botarse ao monte creo que foi un formato e un programa moi bonito, moi divertido e aínda sendo egoísta, había algo que me gustaba moito que era, decía, cando me vexan facendo isto, os meus compañeros de profesión van decir, carallo, que cabrón, que sorte ten. E falámoslo moitas veces porque era un formato, era un programa que moi chulo, quero dicir, moi bonito, moi sinxelo, e moi duro a vez de facer, parecía moi sinxelo, parecía que nos divertíamos moito, pero eu creo que ao mellor foi a cousa máis dura como actor ou presentador, porque en Tourilandia seguramente foi a cousa máis dura que fixen hasta agora no audiovisual, non? Porque se poñes á fronte dun proxecto como era Tourilandia, dun proxecto que viña máis ou menos unha estrutura heredada de Land Rover cando Roberto se vai e a mí me ofrecen continuar con algo parecido,
a min chegan un montón de cousas que eu non coñecía do medio, quero dicir, unha presión, unhas cousas que ao principio se convertiron nun lastre importante e despois intentamos ir superando porque tiñamos que facer comedia, 2 horas de comedia, era complicado, era difícil, intentámoslo, estou orgullosísimo do que chegamos a conseguir, do que fixamos e hasta onde nos deixaron facer. Chegou un día que... Teño que decir, porque se non cho digo revento, como me quitades así da noite pa mañán, como que en dito Eso seguramente hai que preguntar ás forzas superiores de, non digo, televisión, intereses, cousas que pasan neste mundo de que un programa está, outro non está, ou a propia xente que fai os programas, que os produce, decide quero facer isto ou quero facer esta outra cousa. Eles decidiron, quero dicir, a produtora que facemos decidiu isto non imos facer máis, faremos outra cousa e nós encantados da vida hasta onde fixemos, con casi todo o que fixemos e con traballar neso en Tourilandia e adiante, a seguir camiñando e agora ven a casa da Conexa, por iso tampouco dá tempo moito a dicir, estou enfadado porque non me deixan seguir. Pero a miña protesta queda aí, que lles chegue, que se entere. E a miña é A miña é de moitos máis. Únome contigo, que é unha pena non seguir con Tourilandia, pero bueno, é o que che digo, seguiremos camiñando e outras cousas haberá. Seguirás, neste caso, che temos visto nese programa como entrevistador. Neste caso, non sei en entrevistado, como se está aí do outro lado, eu sempre estou deste, non sei. Eu sempre estuve tamén deste, eu estuve sempre deste hasta chegar a facer Tourilandia. En Botas ao Monte había aquelas entrevistas nas que eu estaba moito máis cómodo porque eran como conversas naturais, que ao final é o que ten que ser unha entrevista, non? Como estamos tomando unha copa de viño, e para min falamos do que queiras, do teu libro ou de que che gusta a ti cear polas noites, dá igual, a xente, se ti estás diante deles é porque queren verte e porque queren saber como és. Vale, ti tens que promocionar un libro, un disco, un non sei que, perfecto, faino, pero despois contanos un pouco como eres ti. E eu eso intentaba facerlo en Tourilandia, non sei se ás veces conseguino, tamén depende do entrevistado, sabes que depende quen teñas enfrente, ás veces é máis difícil ou máis fácil. Para min, xa che digo, foi unha experiencia onde aprendí moito e onde me queda moito por aprender. É un camiño que me queda moito por aprender nesa faceta de entrevistador. E neses plans de futuro, que che gustaría facer, que che apetece, que che queda por probar? Pois quedame por probar, eu creo que unha chea de cousas. Eu teño ganas de facer teatro, teño ganas de... A pena é que hoxe en día case é imposible facer teatro. Desde aquí tamén romper unha lanza a favor da xente que está facendo teatro, que están as cousas moi difíciles. Gustaríame facer teatro ou volver a facelo, pois xa, quero dicir, arrancamos co teatro amador ou amateur cando empezábamos eu e Marcos e despois xa todo foi, quero dicir, traballamos máis en audiovisual, si fixemos teatros facendo mucha nucha, pero non é teatro. Gustaríame facer teatro, gustaríame facer máis cine, agora dentro de pouco vais estrear a primeira peli na que participei, non sei cando será, Os Fenómenos, seguramente cara a final de ano. Vemos aí a ver se vallo ou non, gustaríame facer máis cine e despois gustaríame poder traballar, porque tal e como está a cousa, gustaríame poder seguir traballando e facendo cousas que me divirtan, como hasta agora, como tuve a sorte de facer hasta agora. Hai moita xente que ve en Touriñao, como quiramos chamar, Mucha ou en calquera dos personaxes que te veches, un referente, xente que está empezando esa canteira, pois que nos pubs ou que en pequenas actuacións está buscando a vida. Alguén que xa ten unha bagaxe así, xa ten ese éxito que poucas veces se dá aquí en Galicia, que iras ou non, vas a seguir sempre ca Mucha ás costas, para ben ou para mal. Que lle podes decir? Quero seguir sendo Mucha moito tempo, estea nas pantallas ou non, eu serei sempre Mucha. Que lles podo dicir? Que moito ánimo, que as cousas ás veces parece que se poñen difíciles, pero que hai que seguir intentando, que teñan forza, que teñan ánimo, que sobre todo unha cousa, que se divirtan moito, que nunca pensen a onde vou chegar, porque eu na miña vida pensei que iba a ser isto, nunca. Se a mí me preguntan, te iba a ser actor ou cómico? No, sabes, eu estudiei filoloxía galego-portuguesa. Bueno, eu dixen, serei profesor de instituto, ou non sei, e eso engánchate, un día subes a un escenario, ves que a xente rí, non sabes por qué, moitas veces, porque
ao principio non controlas ben por qué, porque se rín, porque só digo unha cousa e xa está a xente rindo. Non sei, eso de que naces e o faste, eu creo que ten que ser un pouco de todo, non? Por iso digo, dade, e as cousas van vindo, non hai que mirar moi lonxe, ir pouco a pouco, disfrutalo, pasalo ben, facer o que nos gusta, facer o que nos fai rir. Eso, é que eu creo que non hai máis. Eu creo que a xente que triunfou, ninguén pensou vou triunfar. Sabes, vou facer isto para triunfar. Non, así non é. Ti tens que facelo e se ven, ben. E se non ven, sigue o facendo. E falando de pasalo ben, non sei se che vai a quedar tempo este verán para desfrutar desas túas afeccións. Antes o falábamos antes da cámara, non che teño ninguna sorpresa agardada. Estes torneos de fútbol que organizas cos veteranos do Depor, con compañeiros teus, contra o Carral, que organizas a churrascada que hai despois e todo. Estes torneos de fútbol playa no Ézaro, non vai a calquera playa, ten que ser a do Ézaro, das máis bonitas inexplotadas que quedan aínda en Galicia, ese pádel, todas esas actividades. Non sei se che vai a quedar tempo neste verán. Pois, en que eu, como se me nota, non son un tipo que fai moito deporte, pois, que as excusas de facer unha churrascada ou de xuntarte cos amigos, faz un partidiño de fútbol ou que a excusa de ir ás festas da praia do Ézaro, anotámonos cuns amigos a facer un pouco ridículo ali xogando ao fútbol praia, pois seguiremos facendo. Eu creo que iso é básico para ese tempo de lecer que ás veces é pouco para despexar un pouco a cabeza, está ben. Millor que sea pouco e que teñamos poucos días para facer esas cousas, porque quere decir que estamos traballando, senón aburrirémonos de xogar ao fútbol, de xogar ao pádel e de xogar esas cousas. Pois nada, que teñas tempo para todo, pero sobre todo para seguir tendo moitos éxitos. Se che parece, brindamos con eso, é tradición neste programa, pois agasallar os nosos convidados cun viño de aquí, cun dos mellores viños da denominación de orixe Rías Baixas, neste caso un Martín Codas. Con el queremos agradecer que quitaras tempo ao fútbol, de embarcar goles como dianteiro, de seguir... Estamos en pretemporada agora esta época e viñame mal, pero bueno, fixe un oco. Pero o míster non che vai ver beber alcohol, que isto ali igual... Isto non se ve, nada. Ves en toda Galicia, cuidalle. Pois saúde e que, eso, felicidade, amor e traballo para todos. Moi ben. Publicidade para vostedes, señores, volvemos agora. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Codax ofrécenlle Verán Verán. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Codax ofrécenlle Verán Verán. Maruja da Cancela escribiu carta a José Ramón, estando él en New York, contestou de todo o corazón. Vexo en tu carta que estás de salud repleta e chea, mas en la fotografía tampoco ta topo fea. Eres más guapa, Maruja, a boa fe que sí, que la imagen de la estatua de la libertad de aquí, pantorrillas torneadas con tal arte y precisión que parece fueron feitas para una exposición. Aunque tú no me dijiste lo que pasó con Juan, me enteré por una carta de otro de Vilarchán. Y bien mirado, Maruja, el feito no me parece si bailaste esa jarrada
con el muchachito ese, porque bailando agarrados los cuerpos se ponen mornos y en un pírame la mano sin querer me pos los cornos. Yo también podía estar en las playas de Conaiban con las chicas del bikini allí. Baila que te baila. Le enseñé una foto tuya a mi jefe Mr. Phil, quien dijo todo pasmado: Spanish woman very well, que en gallego significa más sabrosa que la miel. Se me olvidaba decirte que trabajo de bombero, por ello no tomes pena, que mientras los otros suben yo me quedo en la acera, arrimado al camión, agarrando la manguera. Con el traje de bombero de la ciudad de New York, mismamente te parece el capitán de un vapor, de un vapor. Bueno, sentidinho y hasta luego. Y mientras no nos casemos seguirá apagando el fuego. Y si en uno de estos trances quedara como el carbón, te suplico, Padre nuestro, tu novio, José Ramón, José Ramón, José Ramón, José Ramón, un bombero de New York. Seguimos en Verán, nun dos concellos que lles anunciaba eu que é dos que máis afluencia turística recibe neste verán e tamén en todos os anteriores, porque segue a ser, a través do paso do tempo, un dos destinos de moda. Neste caso, falamos, claro está, ca alcaldesa anfitriona, neste caso a alcaldesa de Sanxenxo, dona Catalina González Bea. Moi boas, moitísimas grazas por acudir ao noso convite. Pois moi boas e moitísimas gracias por invitarme e por estar aquí en Sanxenxo. Un ano máis. Visítanos neste caso a alcaldesa anfitriona no Ecuador do verán sanxenxino, por decirlo de algún xeito, cando xa podemos facer valorar un pouquiño do que xa foi e tamén das expectativas que vamos a ter para o que resta de verán, non? O tempo, cando menos, está se portando máis do que esperábamos. Sí, bueno, a verdade é que este ano empezou forte, o mes de xullo empezou con forza, con temperaturas altas, e iso animou moitísimo, non? A xente que nos visita, e a verdade tamén aos nosos empresarios a apostar forte desde o principio por este verán. Levamos un verán, eu creo que similar ao do ano pasado, e o cal, pois, creo que bastante satisfactorio, porque as previsións pois, sempre eran bastante pesimistas, non? Durante o inverno. E, bueno, eu creo que vai seguir así, estamos convencidos de que o mes de agosto, pois, bueno, estámoslo a ver, hai moitísima xente en Sanxenxo, non fallan os habituales de Sanxenxo, pero cada ano, cada vez ven máis xente a Sanxenxo tamén, entón nos estamos encantados e bueno, acollendos cos brazos abertos para que cada ano siga sendo así. Din os hostaleiros, tamén o decían o ano pasado e este ano volven a repetir, que Sanxenxo rebrota outra vez con máis forza se cabe como destino turístico. Non sei se nos pode contar se isto é froito da casualidade ou, como vimos vendo, seguindo ao longo de todo o ano, hai moito traballo detrás dese aguantar do turismo, non? Eu creo que hai moito traballo de moitísima xente. Eu a verdade é que teño que felicitalos porque están facendo un esforzo grandísimo, están mantendo o seu traballo, a calidade dos seus servicios, dos produtos e das súas instalacións, a pesar de que bueno, que sempre os seus ingresos e a rentabilidade sempre está mermada, pois porque os momentos que estamos a vivir a xente non está para facer moitísimo gasto, non? Pero eles sigan apostando pola calidade, iso é importantísimo. Eu sempre lles digo mismo, nós somos un concello acolledor, somos un concello turístico, e os nosos visitantes teñen que sentirse a gusto cando teñen para gastar e cando non. E aí hai que estar sempre para que nas duras e nas maduras, non?
temos unha amplia oferta, amplísima, onde a xente pode elexir moi ben pois o que máis lle convén aos seus bolsillos, polo tanto creo que sempre en Sanxenxo se atopa algo adecuado para cada un. Remarcámoslo, non? Para toda Galicia, porque non só é un destino turístico de calidade, onde os petos así máis abultados poden dispor de todo canto precisen, senón que tamén calquera pode atopar o que precisa aquí en Sanxenxo, un destino, digamos, con moitas vertentes, non? Sí, por suposto, é dicir, contamos con preto de 14.000 plazas hoteleras, bueno, que abargue todo o abanico, non? De pensións, residencias, hostais, pois hasta hoteles maravillosos como que hoxe nos atopamos de 4 estrelas con todos os servicios, ademais de 16 campings, oferta incluso de praias variadas para todo aquel que non lle guste as praias urbanas, que prefiran pois esas praias máis illadas, que dentro de 25 areais cos que contamos, pois hai unha oferta moi amplia, todo o mundo atopa en Sanxenxo esa cuestión coa que se recoñece, que lle fai desconectar, que lle fai descansar, e co que conseguimos fidelizalos e que ano a ano en algún momento durante o verán das súas vacacións pois queran volver a Sanxenxo. Praias como a que estamos vendo durante a súa entrevista, vamos a comezar a ver agora como a de Silgar, con 26 anos xa de tradición de bandeira azul, aí é nada, non? Silgar foi a primeira praia de bandeira azul e ademais foi durante moitos anos a única. É dicir, durante moitísimos anos Silgar era a bandeira por excelencia do noso concello, e esa bandeira azul ondeaba pois, en solitario, non? Pois a partir do ano 99 se empezou a facer un esforzo moi importante para ir ampliando servicios en todas as praias, conseguir que as praias que non son urbanas teñan tamén baños accesibles, acceso para minusválidos e un montón de servicios que os fai pois merecedores dese distintivo bandeira azul, co cal temos en este momento 14. É dicir, somos o municipio de España que máis bandeiras azuis ostenta, e iso para nós o temos que repetir sempre porque é un esforzo moi importante, pero un orgullo moi importante tamén, polo tanto nos ides a permitir que presumamos delo. Claro, aparte de selo neste caso, hai que parecelo en moitos sitios, porque vostede si falaba desa iniciativa privada de promoción do turismo, pero tamén dende o Concello, con esas visitas a feiras, esa promoción, esas actividades de divulgación do turismo. Vostede neste caso está sendo moi modesta, pero si é certo que o traballo tamén chega, neste caso dentro do goberno local. Eso está claro, é dicir, a administración non sabemos perfectamente cal é o sector empresarial deste concello, sabemos polo que temos que apostar e ese esforzo estamos facendo ano a ano. Con todos os axustes necesarios, igual que os empresarios, igual que o resto das administracións, pero sin perder de vista cal é o noso obxectivo, cal é o noso norte e a donde queremos chegar. E o que queremos chegar é que todo o mundo recorde, cando está planificando as súas vacacións, que Sanxenxo existe e que se atopou a gusto aquí, co cal hai que volver. Por eso temos moi pensadas estratégicamente cales son os lugares onde temos que estar en que época do ano. E tamén reforzando por sectores que o mellor estaban un pouquiño máis deixados de man, como é o sector náutico recreativo, basicamente, e facendo promoción pois en lugares. Hai algo que defendemos sempre, que Galicia a veces parece que está vivindo un pouco de espaldas ao mar, non? Galicia foi sempre, pois eso, mar, terra, apertura a mariñeiros, a mariños de outros lugares que facían das súas costas a porta de entrada aos nosos concellos, ao noso territorio. Creo que eso temos que empezar a traballar nelo, temos que recuperalo, e pouco a pouco estamos facendo ese tipo de promoción pois, en feiras náuticas, en lugares como Francia e Inglaterra, donde a veces chegar por terra máis complicado, pero realmente por mar estamos moi perto e é moi fácil chegar rondanos. Xa falamos de Sanxenxo con o turismo de sol e praia, pero Sanxenxo vai moito máis aló, non? Para a mostra, detrás temos o mar, pero enfrente temos unha riqueza forestal e das parroquias destacadas, non? Por os que coñecemos Sanxenxo. Sí, realmente eu creo que as grandes descoñecidas, non? Sempre o decimos para a xente que nos visita. A veces escoitar a xente que ven de fora nos sorprende, porque pon en valor moitísimo máis incluso que os nosos veciños potenciais que temos e que nos o mellor non valoramos tanto, non? A zona interior de Sanxenxo, a parroquia de Noalla,
a zona da ría da Arousa, que nunca recordamos que Sanxenxo está bañada pola ría de Pontevedra, que ten maravillosos areais, pero está bañada pola ría da Arousa, que ten un potencial medioambiental, unha riqueza medioambiental impresionante, non? Lugares como Valde do Ron, a parroquia de Bordóns, Arra, hai lugares dentro do concello que non están xusto a pé de playa, pero que de verdade a xente se sorprende cando os coñece. Por lo tanto, creo que hai que aproveitar un día como estuvo esta mañán, así que aproveitamos para regar, non luce o sol, regamos un ratiño para que todo este verde e aproveitar para facer eses desplazamentos para disfrutar desa outra parte de Sanxenxo, que a veces nos centramos na praia se luz o sol e non nos damos conta de que ten unha riqueza maravillosa en outros lugares. Porque é certo que en Galicia chove, é frecuente que chova, non tanto como a xente pensa máis aló das nosas fronteiras, pero si hai esa necesidade de desestacionalizar o turismo tamén no inverno, na época de chuvias, no outono ou noutras etapas, non só po verán. Sí, está claro, a palabra máxica, non? Sempre decimos o mismo, tan difícil de cumplir como de pronunciar, a desestacionalización. Verdade, pero tamén é certo que non podemos perder de vista de que a maior afluencia do turismo vai a vir sempre nos meses de xullo e agosto, e cando os cidadáns teñen vacacións, e cando os nenos teñen vacacións no cole, cando a afluencia principal un número elevado de persoas é cando vamos a ter. Logo podemos facer cuestións, de feito, hasta prácticamente a Festa do Marisco en outubro están sucedendo cuestións que todos os fins de semana fan que a comarca este prácticamente xa de xente, non? Cada vez se vai intentando alargar un pouquiño máis, pero sí é certo de que hai algo principal que son os meses do verán, que eso non nos pode fallar, e aí é onde temos que apostar forte. E forte foi como se apostou este ano aínda máis polo deporte de elite. Tivemos aquí con nos campeonas do mundo de Borión, porque o campeonato se estaba a celebrar a escasos metros de aquí. Tamén agardamos a coller dentro de nada, xa quedan menos de 2 semaniñas esa volta ciclista a España. Tamén tivemos regatas da mellor liga que temos hoxe por hoxe en España, de traíñas, ou seja que está sendo centro de moitas actividades máis que me quedan por aí deportivas que protagoniza Sanxenxo. Esa é a verdade. A realidade é que o primeiro fin de semana de xullo empezou fortísimo con a proba nacional da Liga CT de traíñas. Sanxenxo encheuse de colorido, é impresionante ver os remeiros e as súas embarcacións e todo o que conleva, non? Os seus desplazamentos e o colorido que aportan a calquera vila a cada se desplace, ademais da beleza da proba en sí misma e do esforzo, non? É impresionante seguilo, e a verdade é que durante todo o verán vamos tendo probas, como ben decías, de vela importantísimas. Este fin de semana temos 2, unha importantísima de vela datada, e vamos a rematar ao final, a finales de agosto, que coa proba estrela, non? Que a primeira etapa da Volta Ciclista a España, que vai a rematar en Sanxenxo esa primeira, a contrarreloj por equipos, a primeira etapa, que creo que vai a deixar ese pouco colofón de verán, ese bo sabor de boca para todos, non? É unha aposta importantísima que está facendo a Diputación de Pontevedra, que creo que moi acertada ademais, porque apostar por este tipo de probas, que ademais de ser deportivas a nivel internacional de unha referencia importantísima, mostran unhas imaxenes fantásticas do que é a nosa terra, o noso territorio, e a lugares que ao mellor sería moi difícil de mostrar de calquer outro xeito, non? Polo tanto, creemos que unha aposta moi acertada e creemos que este ano, igual que o ano pasado, vai a ser unha aposta que vai a ter unha repercusión moi importante. Todo listo, porque vai a ser todo un reto en infraestructura, se me permite, porque Sanxenxo xa hai un ambiente increíble que se pode vir a calquera parte, a calquera hora do día, a calquera parte de Sanxenxo, porque sempre hai algo que facer, sempre hai xente na rúa, e a máis teremos ese incremento que vai a supoñer a Volta Ciclista con todo o que eso implica. Todo listo en Sanxenxo xa? Bueno, en eso estamos. Ahora mismo temos estas semanas comités de organización, porque o importante para que todo esté listo é que absolutamente nada queda a improvisación, que logo non é certo, sempre hai algunha cuestión na que hai que improvisar,
pero ter todo controlado é o máis importante para que, bueno, fallen o menor número de cousas posibles. A verdade é que bromeando coa organización, coa Diputación e con Unipública, outro día na presentación lle decía que cada vez non lo poño máis complicado, non? Decir, non só o 24 de agosto, que é a víspera de San Ginés, que estamos en festas, sino por Silgar en sentido contrario, e contrarreloj por etapas, que é máis largo todavía, pero estamos encantados. Vai a ser un reto importantísimo. Estamos organizando todo para que todo saia o mellor posible, que os veciños e os visitantes o disfruten moitísimo, porque creo que é unha aposta importantísima. E hai que recordar que a volta pasa por Sanxenxo dúas veces, a primeira etapa e a terceira etapa. Volverá a pasar pola Avenida de Madrid e por Silgar, a terceira etapa en sentido contrario, e bueno, podremos disfrutala en dúas ocasións. Creo que vai a ser unha ocasión histórica para que os veciños disfruten desta proba de tan altísimo nivel. E antes diso, xa nesta fin de semana, Sanxenxo está metido en todos os saraos, ata nunha iniciativa que eu descoñecía e que sei que a alcaldesa coñece de boa man, e quero que me expliquen que vai a consistir pois esa especie de ano dual que se está, tanto este ano máis o que ven, entre España e Xapón, e que Sanxenxo, como digo, vai a ser parte importante pois desa especie de irmandade entre as dúas culturas que teñen moito máis que ver entre si do que a priori podamos pensar, non? Pois sí, é certo. Este proxecto é un proxecto cultural, eu creo que importantísimo, que non nos damos conta da trascendencia que vai a ter hasta que esa exposición se inaugure. Mirar Japón e a exposición estuvo en Santiago pois, hasta hai pouquiños días, non? Con ocasión do ano dual España-Xapón, pois, visitada polos máis altos dirixentes, tanto xaponeses como españois e galegos, por suposto. É unha aposta do Instituto Europeo do Escultor. Pensaron en Sanxenxo, nos propuxeron a idea e automáticamente o vimos clarísimo. Decir, o espigón do Porto Deportivo ten que ser ese nexo de unión dende onde Xapón ten que entrar en Sanxenxo, en Galicia, e donde Galicia e Sanxenxo ten que sair ao mar cara a Xapón. Creo que vai a ser algo moi interesante. A xente lle vai a sorprender moitísimo. Estamos falando da arte na rúa, estamos falando da arte de un altísimo nivel na rúa e como nexo de unión en civilizacións moi distintas, pero que ao mesmo tempo teñen cuestións moi coincidentes. Estamos falando do camiño xacobeo, estamos falando do camiño xaponés, dese camiño místico, non? De espiritual, de que a verdade é que temos moitas máis similitudes do que nos parece. Creemos que vai a ser unha primeira aposta, non vai a ser a única, vamos a ter máis sorpresas, pero si todo sae ben, Sanxenxo se pode convertir nun referente cultural deste nivel importante. E todo Sanxenxo, todo o mundo en Sanxenxo, estamos, os meus compañeiros tamén nos van a poñer imaxes do Porto Deportivo para que sigamos vendo pois enclaves significativos deste concello, onde todo o mundo está de vacacións, e a alcaldesa de Sanxenxo, cando colle folgos, cando se toma un respiro. Creo que non necesito moitas vacacións porque teño o privilexio de vivir no paraíso, polo tanto aquí é fácil desconectar en cando tes 5 minutos, que a veces telos é difícil de creer, pero sí que se teñen e se aproveita para desconectar. Estamos en un sitio, bueno, como digo, privilexiado, os nosos veciños, o repetimos moitas veces, decidimos, non sabemos a sorte que temos, porque a verdade é que a calidade de vida que se dispón nestes lugares, na comarca do Salnés, en toda Galicia, pois é moi diferente a noutros lugares, non, de España. Polo tanto, nos desconectamos a ratos e, bueno, en algún momento tamén tomaremos algún día de vacacións, pero o importante agora é estar pendente de que todos estes acontecementos dos que falábamos pois, saian o mellor posible, que cometamos fallos, que algún cometeremos seguro, os menos posibles, e bueno, intentar que al menos sea satisfactorio para todos os veciños e todos os visitantes que están con nós neste tempo. Pois se lle parece a alcaldesa, como é habitual neste programa, convidámola a un viño albariño Rías Baixas, a un Martín Codas, como todos os veráns, desexándolle moita sorte neses eventos, porque sí van a ser moi significativos, non só para o Concello de Sanxenxo en sí, senón para todo o sector terciario, que unha gran parte importante vive diso. Se lle parece, xa que di que vostede pois ten poucos momentos de asueto, de relaxe, eu convido a, neste caso, a ver unha reportaxe que nos ofrece
aparecen dende Telemiño, que se foron ao concello de Celanova para ver a procesión da Ramallosa. Neste caso non pensen que é unha procesión religiosa porque van moi desencamiñados, non ten nada que ver. Alcaldesa, o que digo, moitísima sorte para todos esos proxectos. Saúde. Gracias, para vos tamén. Amigos de Verán Verán, aquí estamos un ano máis en Celanova, entre charanga e charanga vamos a ver pasar a procesión da Ramallosa, unha celebración de orixen pagano donde se caracteriza por a súa iluminación con uns farorillos de moitos colores. Vamos alá. Vexo que sones unha das comparsas máis numerosas. Sí, bueno, ano pasado fomos bastante menos, este ano vimos moitísimos máis, sí, claro. Sí. Bueno, nada, fai aquí para os nosos telespectadores, pois girade o tío vivo. A ver los farolillos, uno cada una, ¿no? Sí. ¿No vais a participar en la procesión? A lo mejor sí. Vale, bien. ¡Boas! A ver, ¿dónde sodes? ¿Qué traedes aquí? ¿Unha pita? ¡Un Angry Bird! ¡Angry Bird! de tormenta. ¡Home non! A ver, que se vexa que hai festa de verdade aquí na procesión das Ramallosa. ¡Festa! Todo ben! Disfrutando, verdad? Mucho. Moito, todos os anos. Es mi pueblo. Ah, é o seu pueblo, Celanova. Yo estoy en Nueva York, me vengo todos los años. Carais, ven desde Nueva York a Celanova festa, venga. Menudo carromato por montar. Pero que fan estas aquí? Por xa non poden calma. Sabes o que? Fallónos a música. Orense, fallónos a música. Bueno, pero vos tener moita alegría. A ver, poñéndevos para arriba, que non se volve, levantadevos. Xa van cansadas. Veña, bailande aí tipo gogosa aquí na Ramallosa. Venga, a bailar. Ai! Somos o campeóns os 5 anos, como o Brasil. Bueno, ya este ano non sei se quedarán de primeiros, porque é moi bonito, muiño, Non sei, veremos. A ver como se pon a cousa. Cantos sodes? 65. Bueno, encontrome con Luis Ferro, señor alcalde, boas noites. Boas noites. Que boa procesión da Ramallosa tuvemos hoxe. A verdade que temos moi bo ambiente, moita xente, como a todos os anos. Penso que cada ano vai increscendo, vai un pouco a máis. Vale, mira, 15.000 farolillos. 15.000 farolillos. Repartido o Concello hoxe, madre mía. 12.000 que trae directamente o Concello e 3.000 que se fan aquí no pobo, máis tradicionais. 15.000 en total. E algunha novedade que este ano se aportará a esta procesión tan maravillosa? Subimos un pouco a aportación en premios dentro das posibilidades que temos, pero un pouquiño máis incrementamos este ano. Sí. E algo novo para o ano que ven que xa nos poida adiantar? Bueno, pois queremos tratar de solicitar que sexa unha festa de interés cultural, trataremos de conseguila este ano. O ano pasado conseguimos que ao Raigame, o que celebramos o Día das Letras Galegas o 17 de maio, fose de festa declarada dese interés cultural, e queremos que esta tamén o sexa, porque creemos que é algo único, sin ningún precedente en toda Galicia. Te voy a esperar. Telespectadores de Verán Verán, espero que les haya encantado el reportaje. Despido yo a ritmo de charanga.
a máis de reportaxes de festas e de actividades de entretemento, tamén lle traemos algunha cultural para que vexan que temos para todos os gustos. Neste caso é Radio Televisión de Ferrol a que nos ofrece unha exposición de pintura da man de Ánxela Pérez Meilán. Con ela os deixamos. Despois de 20 anos pintando e expoñendo nas diferentes salas e galerías, incluso fora de Galicia, a artista Ánxela Pérez chega a Ferrol para mostrarnos o mellor da súa obra, cunha mostra titulada De Memoria. Estes cadros pasaron xa por cidades como Madrid ou Xixón e incluso por países estranxeiros. A itinerancia, como ben di a propia autora, marcou a súa xa dilatada traxectoria, pero móstrase orgullosa desta situación. Hai cuadros inspirados en... porque yo pinto de memoria, no pinto in situ. Yo pues retengo todo lo que veo en la cabeza, lo que me impacta y tal, me queda ahí como grabado de una forma extraña, y luego en el estudio pues lo que a mí realmente me gustó de ese viaje o lo que me sale pues de esta forma, pues pintando, pues por ejemplo allí hay un cuadro de una zona de Granada que se llama Órgiva, que está en las Alpujarras, y es un cuadro que se ve la noche. Ánxela recoñece que esa zona de Andalucía lle parece preciosa, polo que deixou grabada na súa memoria o mellor dese lugar. Saindo xa do noso país, viaxamos a Marrakech, aínda que máis ben a súa filtración a través dos ollos e o recordo da artista. Allí hai outro que é Marrakech, sin ser exactamente Marrakech, es como la Medina, la sensación que me quedó a mí de la Medina de Marrakech, ¿no? Entonces yo eso lo suelto luego de esta forma. Y luego el resto, pues la mayoría son cuadros de paisaje de campo y de pueblos, porque yo vivo en las afueras de Coruña, y entonces mi entorno pues es árboles, bosques, casas, pueblecitos. A súa afición pola pintura vai moi ligada á súa afición por pasear, o que aproveita para facer algún apunte que outro do que se vai encontrando ao seu paso. Así se orixina o proceso creador en Ánxela, para que despois surxan imaxes de povos de montaña, algunha vía do tren, un embalse en Cecebre ou outros elementos chamativos. Para mí la pintura es mucho color, el color es fundamental, el dibujo también, la composición por supuesto, ¿no? Pero yo creo que el color y la luz en los cuadros es muy importante. Como decía Esteban Vicente, decía, si un cuadro no tiene luz, le falta oxígeno, está muerto, ¿no? Entonces a mí me da esa sensación también, busco como la luz, aunque en Galicia no hay mucha luz, yo busco el poquito sol que pueda salir, me lo retengo y lo meto ahí en el cuadro para que salga la luz. E o resultado é inmellorable. Invitámoslles a todos vostedes a que visiten estes días a Galería Sargadelos de Ferrol e disfruten da obra de Ánxela Pérez Meilán, Fágano de Memoria. Falamos agora ca titular de Medio Rural e Mar da Xunta de Galicia, conselleira Rosa Quintana. Moi boas, benvida a Verán Verán. Moi boas, que tal? Póseme por diante unha entrevista a priori difícil non polo cara todo persoeiro, nada máis lonxe da realidade, senón porque é unha carteira con moito peso, moitos asuntos moi variados e con especial significación para a economía de toda Galicia, e máis en concreto aquí que nos atopamos nas Rías Baixas. Falamos de marisqueo, falamos da acuicultura, falamos de riqueza forestal, falamos do viño, falamos do agro. Pesan moito, non? Esas dúas responsabilidades, esas dúas carteiras que lle encargaron. A verdade é que pesan, pero é un peso que se leva con moito agrado. Como ben decías, pois ademais estamos aquí onde temos o mar aí ao lado, pero tamén temos o agro. E eu son das persoas convencida, e ademais o digo públicamente e o dixen sempre, que Galicia un tempo atrás esqueceuse quizás un pouco dos seus sectores primarios, e eu estou convencida de que a través dos sectores primarios vamos a salir da crisis, non? E de feito se está notando que son dous sectores onde se está xenerando empleo, se está xenerando riqueza, e creo que nesa línea temos que continuar traballando. Polo tanto, a responsabilidade é moita, o peso tamén, pero se leva moi ben. Non só o peso propiamente da Consellería do Medio Rural e do Mar, senón tamén que entronca con outra das carteiras que é fundamental para a economía galega, que tamén é ese sector turístico, porque
que din que a gastronomía, cando menos os produtos da terra e do mar, é unha das principais razóns para convencer os turistas pois que ano e tras ano volvan a visitarlos, como ben se ven estas festas gastronómicas, que non hai semana que falte pois algún produto do agro, do mar ou viños, etcétera, calquera dos produtos nosos de calidade, non? Sí, a verdade é que, bueno, o dicen os expertos en turismo e o dice con cualquier persona que te atopas pola calle falando con ela, que o que máis lles chama a atención de Galicia é a nosa variedade e a nosa riqueza gastronómica e a calidade dos nosos produtos. E a verdade é que despois xa queda moi de manifesto en toda cuanta festa gastronómica hai durante todo o tempo de verán nos diferentes puntos de Galicia, non? É difícil encontrar unha festa donde non te atopes con xente que ven non só de outros puntos de España, sino tamén de outros puntos da Unión Europea ou incluso de América, e veñen atraídos por esa parte tan importante para nós que é a nosa gastronomía. Eu sempre digo que quizás nos falta un pouco de autoestima e de valor propio aos galegos para recoñecer a cualidade e a calidade das nosas producións, non? Se lle déramos un pouquiño máis de valor nós mesmos, eu creo que aínda podríamos subir moito máis depresa. Digo vostede sempre que somos temos os mellores produtos, somos os mellores pescando, pero que nos falta ese de saber ser os mellores tamén en vendelos, sobre todo garantir a trazabilidade para asegurar esa calidade e facerlo entender, non, ao resto do mundo. Sí, pero nos pasa no mundo do mar, pero tamén nos pasa no mundo do rural, non? Quizás estamos tan acostumados a ver os nosos produtos e a saborealos e a degustalos que nós mesmos non lle damos o valor que teñen, non? E ten que vir alguén de fora a valorarnos o noso para que nós pouco a pouco sexamos capaces de darlle ese valor. Polo tanto, eu xa me coñecedes e sabedes que levo moito tempo insistindo nesta ferramenta fundamental, en acadar esa autoestima que debemos de ter todos os galegos, en ser donos do noso, en ser orgullosos dos produtos que nós somos capaces de producir na nosa terra e, por lo tanto, transmitir estas bondades dos nosos produtos a todos os que nos visitan. É unha asignatura que temos pendiente, o aprender a comercializar ben, outros o fan e nós temos que ser capaces de superalos. Cada vez somos máis internacionais, cando menos máis europeos, danos a sensación de que cada día Europa significa máis, non? Ten máis poder decisorio, sobre todo en carteiras como as que vostede asume, non obstante, porén, vostede reforza esa presencia galega, acompañando tamén o ministro, neste caso do ramo da Agricultura, o señor Cañete, nesas reunións europeas para asegurarse, non sei se esa a súa intención, de que Galicia está ali de primeira man. Sí, home, a verdade é que eso, dentro do punto da pesca, nos lo recoñecen todas as comunidades autónomas, non? De feito, sabedes que a representación das comunidades en Bruselas é un tema rotatorio, cada 6 meses lle toca a unha comunidade autónoma, e, bueno, eu estuve durante 2 anos consecutivos representando a todas as comunidades autónomas, tuve un parón de 6 meses que lle tocou ao País Vasco e agora volvo a estar outra vez nun período de representar a todas as comunidades autónomas, e iso se nota a importancia que ten, e nos, dende logo, o que intentamos é sempre axudar ao Ministerio reforzando todos os informes que é necesario aportar á Unión Europea para que nos coñezan, saiban cuáles son os nosos problemas e a partir de coñecer os nosos problemas tamén lle aportemos nós o que creemos que se debe de facer para solucionalos. E no caso do eido rural tamén pasa un pouquiño mesmo. Ahora, o 24 de setembro, vai haber un grupo de alto nivel na Unión Europea para tratar o tema do sector lácteo e Galicia vai a ter un oco nesa reunión tamén. Vamos a ir acompañando o Ministerio, xa estamos traballando durante todo este mes de agosto, preparando os mellores informes, os mellores datos, de tal xeito que podamos axudarlle ao Ministerio a convencer o resto dos países do importante que é o sector lácteo para Galicia e para España. Van entendendo en Europa, en Bruxelas, as características distintivas dos galegos, esas características que son tan propias, a nosa pesca de baixuro, o noso marisqueo, as nosas características, a nosa forma de traballar. Home, eu entendo que sí, a verdade é que no último Consello de Ministros, precisamente onde se falaba dos novos fondos europeos da pesca, pois se conseguiu que por fin entenderan que o pescador non é solamente o señor que vai a bordo dun banco, sino que as mariscadoras tamén son personas da actividade pesqueira e, polo tanto, poden
poden tamén ter axudas do novo Fondo Europeo da Pesca. As redeiras é un elemento imprescindible dentro da cadena mar-industria e, polo tanto, tamén van poder estar recollidas nese novo Fondo Europeo da Pesca. A definición da pesca artesanal tamén estamos loitando para que sexa a que se axuste ás peticións que ven facendo Galicia. E eu creo que pouquiño a pouco fomos quen dende o ano 9, desde logo, eu estou convencida que a visión que teñen hoxe en día na Comisión Europea do que é a pesca cambiou radicalmente. Ahora nos ven como a un país serio que quere facer as cousas ben, que tamén adoecíamos en certa parte do que comentábamos antes, de sentir dignidade e orgullo do que somos, non? Que moitas veces nos preocupamos en pescar, pero non sabemos ni siquiera vender esa imaxen de profesionais serios que somos, non? E determinados titulares, determinadas cuestións, pois facían que se tapara un pouco a boa imaxen que en xeral temos que ter do noso sector primario, non? Ese entendemento vai a garantir o cando menos apuntase pois eso, a que as políticas agrarias que se están levando a cabo en Galicia e tamén as políticas do mar conten cos fondos suficientes, cando menos ese tipo de axudas europeas pois que estaban axudando pois a buscar novos vieiros, novas posibilidades para estes dous sectores primarios, pero que tamén necesitan axeitarse os novos tempos. Si, mira, eu estou convencida de que sí, de feito o Reino de España foi quen de darlle a volta a todo o que había previsto para desenvolver a nova política agraria común e conseguimos flexibilizar de tal maneira os novos regulamentos que van a traballar para ellos ca agricultura e ca gandería e tamén co forestal, que agora somos as comunidades autónomas xunto co Ministerio que temos que perfilar que é o que queremos para cada comunidade autónoma. E o feito de limitar aquelo que en principio era moitas axudas en función da superficie, que a Galicia, por suposto, lle viña fatal, fomos quen de sustituílo por unha regionalización, estudiar comarcas, ver a comarcalización da nosa agricultura, da nosa gandería e, sobre todo, o compromiso que xa se adoptou o pasado 24 de xullo en conferencia sectorial con todas as comunidades autónomas e co Ministerio de dedicar fundamentalmente os cartos para a gandería, que fora, en certa medida, a gran perxudicada nesta reforma da política agraria común. Por lo tanto, eu creo que, bueno, que en Bruselas xa nos consideran, que é importante. Neste caso, nestes tempos de dificultade económica, foron moitos os que pois eso, se tiveron que reconducir a súa actividade profesional. É certo que os sectores primarios, como pasa sempre en tempos de crise, absorberon esa cantidade de xente pois que se quedaba sin emprego. A xente volveu ás actividades primarias, como decimos, volveu ao agro, volveu ao mar. Tal e como está formulado a día de hoxe, estes dous sectores garanten que se sigan creando postos de traballo para seguir absorbendo esta cantidade de empregos, ou é necesario reformulalo de algún xeito para que siga pois, creando riqueza? Mira, de feito, pois, nós nestes momentos temos todas as escolas de formación náutico-pesqueiras a tope, todas as escolas agrarias a tope, e a verdade é que solamente no mundo rural cada ano se incorporan máis de 300 mozos a esta actividade. De cualquier xeito, se vai a reforzar aínda máis toda a política que leve a axudar a todas aquelas persoas mozas que se queiran incorporar á actividade e se vai a poder financiar por as dúas vías dos grandes pilares da política agraria común, tanto por o pilar 1, que son axudas directas xa da Unión Europea, onde se reserva un 2% do importe total que hai para o pilar 1 para axudas á incorporación de mozos, como tamén dende o pilar 2, que é o que trata o desenvolvemento rural. Eu quero un rural vivo, un rural activo, ofrecerlle a posibilidade a toda a xente nova que nestes momentos non encontra un posto de traballo que mire para o rural, que o rural hoxe en día xa non é o que era o rural dos nosos avós e dos nosos bisavós, se pode vivir traballando con moitísima dignidade e tamén disfrutando de vacacións e de fins de semana. Hoxe está todo solucionado, se pode mecanizar o campo e, dende logo, eu creo que o que ten que ver dende a Xunta de Galicia, dende a Administración, estamos intentando allanar o camiño. Quero decir, somos conscientes que o Ministerio fixo unha gran aportación con esa lei da calidade alimentaria, donde se poden transparentar toda a construción de precios, donde o Ministerio fixo tamén unha importante labor a hora de integrar as cooperativas para facer sectores moito máis fortes que o individualismo que aínda temos en Galicia que superar, e agora estamos traballando tamén na posibilidade de incrementar a base territorial das nosas explotacións. Con isto eu estou seguro que todos os mozos que nos estén vendo xa noite podrán pensar se queren desenvolver un proxecto no mundo rural que teña un hueco.
No marisqueo e na pesca, por exemplo, na máis cercana, na de Baixura, os nosos mozos teñen aí un vieiro de futuro? Sí, en prácticamente todas as cofradías este ano xa se produxe un incremento do número de permisos de explotación e, dende logo, será unha liña na que seguiremos avanzando. Para eso estamos destinando moitos cartos en recuperar zonas improductivas para poder conseguir que máis xente moza se incorpore tamén a esta actividade. Dende logo, eu creo que na Administración estamos volcados con, como decía, preparar o camiño para que a xente veña e queira andar por ese camiño. Si se deciden a recorrer ese camiño, dende logo estará a Administración con eles. Un dos sectores que non ten crise, así non lo fan ver, e de feito o éxito destas festas que vimos de ver, a festa do Viño Albariño, próximamente teremos a do Condado, así o poñen de manifesto, cada día os viños galegos están máis de moda, a máis grazas á internacionalización, podemos decir que é un dos sectores pois eso, que apunta maneiras e non está a vivir, non está a sentir a crise na mesma medida que outros moitos. Sí, a verdade é que é un orgullo para cualquier galego pensar que xa en 57 países distintos ao noso pode atopar os nosos viños, non? Chegar a cualquier restaurante de Estados Unidos, por exemplo, ou de cualquier país da Unión Europea e atoparte con viños galegos, eu creo que nos debe de facer sentir a todos moi orgullosos. E é unha vía que nos marcou xa o camiño do viño. Nos estamos este ano, creo que máis de 1,5 millón de euros os que dispuxemos ao sector para que se puderan seguir internacionalizando. De feito, bueno, pois aquí Rías Baixas é un pioneiro neste caso, pero as outras denominacións de orixen non lles queda máis remedio que seguir o camiño que xa abriu Rías Baixas. Neste caso, sendo verán, sempre a conselleira do medio rural pois é unha das temporadas altas, por decirlo de algún xeito, porque sempre hai un problema que seguimos lastrando verán tras verán, aínda que neste poidamos de momento facer un balance, conselleira, non sei se estará comigo, os incendios forestais pois de momento non están a ser que a intensidade non están azoutando na medida de outros anos. Bueno, a verdade é que eu quero aproveitar para felicitar a todas as persoas que dentro dos diferentes postos, o brigadista, o capataz, o técnico, o xefe de distrito, todos están a traballar moi ben. Pero non debemos esquecer que levamos xa a estas alturas do curso máis de 1000 lumes en Galicia, que se este actuando moi rápido e que non se dé unha sensación de que hai moitos incendios non quere decir que non haya intención de queimar. E eu a verdade é que esa é unha das máximas preocupacións que ten o Goberno de Galicia. Estamos intentando que a xente entenda que o monte ten que ser algo productivo, algo onde se xenere riqueza e que deixemos de ver o monte onde alguén se empeña en facer daño, non? O monte ten moitísima capacidade de producir moita riqueza, non só na madeira, sino tamén nos cogomelos, por exemplo, ou en xerar parques de olores, ou bueno, hai moitísimas oportunidades que nos estamos intentando trasladarlle a todos os que se acercan pola Administración para que apunten por esa vía. Pero, bueno, os incendios, eu nunca farei un balance positivo en tanto en cuanto, como digo, podamos estar falando a estas alturas de máis de 1000 lumes xa na nosa comunidade autónoma. Non colle vacacións, por tanto, nesta época de verán a conselleira do medio rural, pero supoño que en algún momento do ano terá que haber un período para cargar pilas e seguir adiante con esas dúas carteiras que, repito, xa solo nomear o listado de asuntos dos que se ocupa, pois xa di en por sí do traballo. A verdade é que nesta consellería se cargan as pilas todos os días, non? Porque un sale, se toma unha copa de boviño, se consume un produto do marisqueo, da pesca e se cargan pilas. Non é moi necesario de momento para min o descanso, eu disfruto realmente con este traballo. Pois cargamos pilos entón, porque mo deixa vostede, lle convido, pois eso, algo que ten que ver tamén con a das súas carteiras, o viño de calidade, neste caso un Martín Kodax da ADEA, como sabe vostede, de Cambados. A él é o que o convidamos para desexarlles pois eso, moitos éxitos, porque será bo para o global da poboación de Galicia, se lles parece. E tamén aproveito para dicirlles aos nosos telespectadores que despedimos o programa por hoxe, esta edición de Verán, pero volvemos en 7 días tamén cas pilas cargadas con máis contidos, con todo canto aconteza nas principais cidades de Galicia nos últimos días, e deixámonos agora cas tendencias, co que hai que levar para estar a moda neste verán. Despedímonos pois entón, conselleira, retomando con ese brinde. Moitas gracias. Saúde. Saúde.
Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrecéronlle Verán Verán. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.